noite. Damos inicio a esta sesión plenaria. Quero pedir, en primeiro lugar, unha disculpa pola tardanza, estes minutos que tivemos que agardar. Fundamentalmente, tive unha reunión que era ineludible. O certo é que nos enrodou un pouco máis do previsto e, nese sentido, pedir disculpas. Polo demais, os dous primeiros puntos do pleno, o que teñen que ver... Os dous primeiros puntos do pleno, o que teñen que ver é con pasar os prezos públicos das excursións e dos cursos á Xunta de Goberno, que non dependan do pleno, pasalos á Xunta de Goberno. Entón, hai un primeiro punto que leva unha modificación da ordenanza, desa ordenanza das actividades culturais e deportivas, e un segundo punto con ese paso da Xunta de Goberno. O terceiro punto, ao establecemento da comisión de deslinde do Concello de Cerceda co Concello de Carral, ese deslinde que nos tiñamos comprometido e que trataremos de darlle para adiante o antes posible. Como cuarto punto, a aprobación do balance final e a disolución da Sociedade Mercantil Radio e Televisión de Cerceda. E, en quinto punto, a aprobación do Plan Único, Plan de Obras e Servizos do Concello de Cerceda ao abeiro do disposto pola Deputación Provincial da Coruña no ano 2026, nun inicio, que despois xa sabemos que adicionalmente van chegando outros fondos. Procedemos, en primeiro lugar, á aprobación das actas das sesións plenarias do 27 de novembro de 2025 e do 8 de xaneiro de 2026 e imos xa ao primeiro dos acordos, que, como ben citei, é a aprobación se procede da proposta dictaminada da aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 19, reguladora da taxa pola prestación do servizo de actividades deportivas e culturais. O dito, boa noite e saúdos a todas e todos os presentes. Boas noites a todos e a todas e feliz ano para todos aqueles que amamos o noso pobo Cerceda. Ben, entendemos lóxico, efectivamente, que non todas as actividades teñan que ter a mesma taxa e o mesmo prezo, como comentamos outro día na comisión, porque entendemos que non todas teñen o mesmo custo nin o mesmo impacto económico para o Concello. É razoable que unhas actividades teñan un precio máis elevado e teñan unha achega diferenciada por parte dos seus participantes e que non teña que o Concello asumir máis custo en actividades máis caras. Queremos recalcar que é lóxico que se aplique un criterio de equidade e responsabilidade para que os recursos públicos se empreguen con sentido común e de forma xusta. Por tanto, neste primeiro punto, imos votar a favor. Ben, por parte do BNG, vou facer un pequeno chascarrillo. Eu incluso felicito o ano para os que non sexan de Cerceda tamén, e aí está, os que non amen este povo. Ben, non temos maior problema na modificación desta ordenanza. O que sí que pedimos é un compromiso por parte deste goberno que estas tarifas nunca sexan, non se convertan nunha barreira para aquelas persoas que non poidan sufragar este custo. Iso é o que realmente nos pedimos, que haxa un mínimo de compromiso por parte deste goberno para aquelas persoas que non poidan acceder, aínda que nos consta que non son caras estas actividades, pero para aquelas persoas que teñan menos recursos, que realmente non sexa unha barreira para eles. Sí, as modificacións van a ser moi lixeiras, fundamentalmente, porque vai a ser unha progresividade que se vai a poñer en vigor, sobre todo nas excursións dun día, dun modo porcentual. E nese sentido, si me gusta recalcar que somos un concello que cofinancia as excursións, que hai moitísimos concellos por aquí á volta que non están cofinanciando as excursións, que se están pagando íntegramente as veciñas e os veciños. Si as organizan, pero, como se fora unha asociación ou calquera outro tipo de ente, cobran, cando menos, ese mínimo que estipulan que é o custo da viaxe. Non sei se queren comentar algo. Pois entón, procedemos á votación do primeiro punto. Votos a favor, 12. Abstencións e votos en contra non hai, queda en consecuencia aprobado. Pasamos agora ao segundo punto, que, como ben dixen nun inicio, está ligado con esta primeira aprobación, que é a proposta da Alcaldía e Presidencia de acordo de delegación do Pleno na Xunta de Goberno Local da atribución para o establecemento e modificación dos prezos públicos.
seguirase dictaminando na comisión informativa correspondente e o pleno, que van sendo neste caso o órgano delegante, lóxicamente resérvase a potestade de poder obter calquera información ao respecto, se ben é certo que esa potestade tena íntegramente sobre todas as materias. Non sei se queren comentar algo sobre isto. Pois ben, unhas a favor e outras en contra. E, por suposto que non estamos de acordo con que esta competencia se retire do Pleno, xa que falamos dunha ordenanza fiscal e, polo tanto, dunha decisión que afecta directamente ás veciñas e veciños e o uso do recurso público. A aprobación e a modificación das ordenanzas debe ser competencia do Pleno, como órgano de representación democrática que nos garante que haxa transparencia no procedimento, que o debate político sexa aberto, que haxa posibilidades de que todos os grupos poidamos analizar, propoñer, fiscalizar este tipo de decisións, e eliminar esta competencia do Pleno supón restar control democrático sobre as cuestións económicas que afectan ao conxunto de todos os cercedenses. Algo co que non podemos estar de acordo. Como xa non podemos plantexar mocións que insten ao Concello, pois vemos que esta é outra maneira de seguir quitando voz á oposición e restringindo o debate sobre cuestións que afectan realmente á veciñanza. Por tanto, o noso voto vai ser rotundamente en contra. Ben, por parte do BNG entendemos que este é un acordo legal. Se fora ilegal, supoño que o letrado que nos representa aquí, pois diría o contrario, pero en todo caso políticamente é moi discutible. Pero os prezos públicos afectan directamente a veciñanza do noso Concello e deberían debaterse neste pleno, que é o órgano máis representativo que ten este Concello. E realmente delegar esta competencia, como dixo a nosa compañeira Marta, realmente é reducir a transparencia e o control democrático. Pero tamén teño que dicir que neste punto, que é o que queren vostedes levar a cabo, realmente define un modelo democrático que teñen vostedes neste goberno e neste Concello. Ben, eu creo que na exposición, neste caso de Marta, hai unha pequena confusión. É o certo de que as ordenanzas vanse seguir modificando no pleno. Precisamente é o que acabamos de facer. Modificar a ordenanza no pleno no primeiro punto. O que estamos decidindo é que a potestade sobre os prezos públicos en determinados momentos se poida establecer desde a Xunta de Goberno, pero sobre o diñeiro, sobre os caudales públicos, a incidencia do pleno é importante, pero iso non desacredita que o alcalde ten a súa propia incidencia. É máis, a maioría dos actos que se dictan desde o Concello e dos decretos que se toman e das decisións que se fan veñen por parte da propia alcaldía, que tamén é un órgano con soberanía a nivel municipal. E ese alcalde pode delegar en Xunta de Goberno determinadas atribucións cando efectivamente o asesor xurídico, neste caso do Concello, chamémoslle así neste caso, o secretario, o dictamine, que é posible, e tamén aqueles asuntos de pleno que se poden levar á Xunta de Goberno local. E ademais faise con un propósito común, do cal eu creo que ninguén vai estar en contra, e que se precisamente queremos esa flexibilidade da cal falamos a favor no primeiro punto, o que necesitamos é un modo de proceder, é unha normativa que sexa áxil, que nos permita ser flexibles e ser áxiles, porque senón o que acabamos dicindo no segundo punto contradí claramente o que dixemos no primeiro punto. Mais alá de que isto, como antes decía, dictamínase en comisión informativa e esa propia información hai que traela tamén a pleno no caso de que se requira. Despois, sobre as cuestións dos plenos, pois nós as mocións, olle, é unha potestade do alcalde, e neste caso do goberno, votar a súa inclusión ou non. Preguntas e rogos, en moitos lugares, por aquí á volta, son con límites. Hoxe, se non me equivoco, o Partido Popular, entre rogos e preguntas, fai 20. Con toda a extensión do mundo, imos estar aquí pola noite, eu con todo o cariño, pois vou tratar de responderllas, e tamén temos turnos sin límites en todo momento. Por lo tanto, eu creo que nese sentido, a apertura que hai neste pleno é moi importante, é algo a poñer en relevancia, que non aceptamos mocións a nós mesmos, xa temos explicado en moitas ocasións, porque nós o que non imos a facer algo que podemos decidir en Xunta de Goberno ou en Alcaldía, sometelo a votación, porque tampouco o regulamento vai a favor diso, e máis, eso incluso vai en contra da axilidade a cal eu estou facendo referencia. E despois, o que di o Bloque Nacionalista Galego, olle, pois o que di de que hai que debatelo, xa se debatiu. De feito, a modificación das ordenanzas é o que se fixo no primeiro punto.
Neste segundo punto, sine qua non, o que temos que facer, unha vez que se modifique esa ordenanza, é atribuirlle a alguén a potestade de poder establecer eses recursos públicos, eses prezos públicos. E quen o fai neste caso? Pois a Xunta de Goberno, dun modo totalmente transparente, claro, e ademais ben habilitado ao efecto do dereito como establece o secretario municipal. Non sei se queren comentar algo. Sí, que non hai confusión, que a axilidade que pode remaner deste tipo de aprobacións en pleno básase na organización. Se nos organizamos mellor, haberá plena axilidade en todos os trámites. E tamén que non hai ningún concello á volta que non se poida instar ao mesmo goberno. Non lo hai. E non aceptar mocións a sí mesmo é unha norma nova que incluso neste concello non fai tanto tempo se podía instar ao goberno sen ningún tipo de problema. Ben, polo que acabamos de escoitar, o principal argumento que ten o señor alcalde para esgrimir, para argumentar o deste cambio, resulta que é a axilidade. Vostede ten a potestade de convocar un pleno dun día para outro. Entón non creemos que esa axilidade realmente sexa unha eiva neste caso. Seguimos dicindo que nos parece unha falta de control por parte deste pleno, por parte da máxima representación que ten este Concello e que nos gustaría que non fose así. Ben, a axilidade está moi ben, pero para establecer o prezo dunha excursión, créame que non vou convocar un pleno. É moito menos multiplicando 150 por 13, que é un dato público, eso sin haber comisión informativa, de máximos 1.950 euros, para establecer o prezo da excursión. A axilidade, se queremos ter, e se queremos ter prezos que sexan flexibles, hai dúas posibilidades. Establecer un porcentaxe na ordenanza ou leválo á Xunta de Goberno. No primeiro punto, votamos a favor dunha modificación da ordenanza, e se hai unha confusión, neste caso por parte do Partido Popular, porque esa votación a favor da modificación da ordenanza leva inserido, sí ou sí, que alguén se faga coas atribucións deses prezos públicos. E eses prezos públicos recaen na Xunta de Goberno local, por tanto, sí que é unha confusión. Ao igual que tamén é unha confusión, eu non dixen en ningún momento que outros alcaldes acepten mocións a sí mesmos. Eu teño plena potestade de facelo mañá, se o considero. Non dixen que as acepten nin que as deixen de aceptar. Eu o que dixen é que na cuestión dos rogos e das preguntas, o máis deles, por exemplo, teñen límites. E nas intervencións, moitos deles tamén teñen límites, cousa que non se aplica aquí. Que se aplica a outra que ao mellor non se aplica noutros sitios? Sí, pero eu sigo dicindo que a cuestión da transparencia e a cuestión do talante democrático e no sentido de como se presiden os plenos en Cerceda é algo que poñe un valor, ademais cunha radio e televisión pública que os está televisando e que fai que en Cerceda os veciños teñan moita máis posibilidade de ver as comparecencias plenarias do que ten calquera en ver as comparecencias no Parlamento de Galicia, por exemplo, de Alfonso Rueda. Por poñer un exemplo claro. E iso estáse conseguindo nunha televisión local, con un claro interés deste goberno de que sexa así e de que así se siga sendo. Desde logo, sempre que de nós dependa, así será. Establecemos unha serie de normas, pero, olle, aos feitos me remito, ao público me remito, da capacidade e de talante que hai nese sentido no plantexamento que temos dende este goberno e tamén na pluralidade e na posibilidade de intervir ca cuestión que se considere en cada momento dun feito habilitado e ordenado, que así ten que ser, e nese sentido, pois somos nós quen o temos que facer, porque en nós recaeron os votos para presidir este pleno e para gobernar este Concello, pero sempre o facemos coa máxima claridade, coa máxima transparencia, co máximo talante democrático, e así seguirá sendo. Que non aceptamos mocións a nós mesmos? Non, pero iso ao final é un matiz. É un matiz que, ademais, depende dunha votación, non depende do plantexamento do pleno. Polo tanto, votamos este segundo punto. Votos a favor? 9. Votos en contra? 3. Pasamos agora á aprobación se procede do acordo da creación de comisión para o deslinde do Concello de Carral, co Concello de Carral, neste caso, que leva incluídos 4 concelleiros, que veñen sendo Juan Manuel Rodríguez García, a miña persona, Cristina Capelán Cancelo, Ángel Gestal Gómez, María del Carmen Martínez Barreiro, habrá un perito encargado do asesoramento técnico
que será de Estudio Técnico Galego, que neste caso é quen fixo os traballos do deslinde, ademais dase a circunstancia de que está levando o planeamento do Concello de Carral, como secretario o propio da Corporación de Cerceda, e designamos como persoas de idade e acreditado xuízo que deberán asistir aos traballos da comisión a Jesús Rogelio Aleja Seoane, que xa estaba na comisión de deslinde que se establecera previamente fai anos, e María Carmen Vicente Padín. Isto, ao final, o que ven sendo unha subsanación dun erro, como xa temos dito nalgúna ocasión, é unha proposta pois, que nós levamos no programa do 2023, que temos que cumprir, e con esa idea traemos hoxe esta comisión de deslinde. A outra xa quedara, neste caso, en desuso, extemporánea, porque hai persoas que neste momento non podían formar parte dela, entón a nosa intención é, a partir de aí, seguir dando pasos en favor da regularización, sobre todo da zona do Xalo, pero ao final é un deslinde de toda a parroquia de Encrobas co Concello de Carral, e poñer en valor tamén, dende logo, a colaboración institucional, que unha vez que se instou a providencia dende este Concello e se lle trasladou o inicio destes trámites, sempre vivimos no Concello de Carral, por parte deles, tanto de goberno como da oposición, que o goberno e a oposición, como ben saben, foron cambiantes neste mandato. Boas noites a todas e a todos. Sobre este tema, recordar que efectivamente xa o falamos en distintos plenos. O PP de Cerceda veu pedindo este paso como paso previo á actualización do plan parcial o Castelo e reanudación da edificación e concesión de licencias no Xalo. A resposta que se nos dou en varias ocasións era que estaba pendente do Concello de Carral. Alégranos que agora que se nomee esta comisión de deslinde, vimos xa que Carral que xa nomeou a súa en novembro do 25, en xaneiro do 26 nomeamos en Cerceda, evidentemente imos votar a favor, pero sorpréndenos un pouco que se demorase tanto, que se nos dixese que estaba pendente de Carral e que tuvese que haber un cambio de goberno para poder poner en marcha este tema cas dúas comisións de deslinde. Entón, quería ver se nos podía aclarar tamén máis ou menos que previsión de prazos pode supoñer os traballos destas dúas comisións de deslinde. Ben, por parte do BNG, dicir que o deslinde con Carral é un asunto xa de moi longo percorrido. Tamén entendemos que non é un asunto moi doado, pero sí que eu creo que os pasos deberían ser un pouco maiores. En todo caso, apoiamos a creación desta comisión, pero tamén solicitamos que o Pleno sexa informado de maneira periódica da evolución destes traballos, porque, entre outras cuestións, tamén estamos para garantir o interese municipal e tamén para tratar de subsanar os posibles erros que se poidan cometer e que poidamos, de boa fe, obrar por parte dos representantes institucionais. Ben, efectivamente, estábamos pendentes de Carral e aos feitos me remito. Aprobou unha comisión de deslinde, no seu día o anterior alcalde non o tiña claro, ao final si estaba determinado a facelo, así se me trasladou incluso despois dunha reunión da Asociación de Veciños do Xalo, da comunidade, con ese propio alcalde. E, con respecto aos prazos, dependerá da comisión. Vai ser unha cuestión de meses, é unha cuestión de trámite, fundamentalmente. Todo a folla de ruta que se debe establecer ven despois, a posteriori diso. É un tema que ven moi de atrás. Como eu dicía antes, é a subsanación dun erro, unha subsanación dun erro que ven dun deslinde anterior, así se trasladou. Eu creo que naquel momento, podo dicilo, houve un despiste no pleno de todas as persoas, unha vez que se iba a aprobar o propio deslinde, todo Dios votou a favor neste pleno, se non me equivoco, habería que revisar as actas. Todo o mundo votou a favor dese deslinde. Había un erro co que se cedían unha serie de espazos que en principio non estaba pensado, e iso é o que nos trouxo hasta aquí. E cunha proposta que nós levamos desde un primeiro momento, é que un posicionamento é liderado político da nosa parte, porque a instancia na que nace todo isto é nosa. Evidentemente, nós non podemos facer isto
sin contar co Concello de Carral. Despois hai un momento dado onde se nos di, bueno, pois que a Comisión de Deslinde tiña aí algunha persoa pois, que xa non podía estar neste momento, entón nós facemos unha variación, pero a folla de ruta con esta cuestión, que a regularización do xalo, nace, e podo dicilo, e dende logo a peito cheo, dende as propostas do Goberno Municipal do Concello de Cerceda. Sin duda alguna, a folla de ruta que hai que establecer nace daqui. Quen xestionou as iniciativas nace daqui. Quen falou con Goberno e con oposición de Carral variablemente, pese ao cambio de mandato sempre, sobre esta cuestión, e o sentou, nace tamén do propio Concello de Cerceda. No seu día incluso dixen que podíamos ter plena confianza no actual alcalde de Carral en que non iba a faltar a palabra con esta cuestión. E hai persoas aquí presentes que saben que o dixen. Entón, unha vez que se establece, pois nós, lóxicamente, pois tamén temos que facer o propio. E vamos a tratar de movelo. É unha cuestión de meses, como ben digo, dependerá tamén dos trámites da comisión e despois, home, poden preguntar todo o que consideren. Preguntar tamén cando vou a Radio Voz, Bergantiño, sempre me preguntan polo xalo, ou cando vou á cita co alcalde, aquí no Concello, cando vou á televisión, tamén me preguntan polo xalo. Iso é indistinto. Pero eu tamén boto en falta propostas. E si, tirolles neste caso algo que eu creo que incluso lles vai gustar, que é o feito de que agora, a curto, medio prazo, sen dúbida, de cara á regularización e de cara ao plan parcial, a Xunta de Galicia, neste caso gobernada polo Partido Popular, terá que estar disposta tamén a regularizar todas esas cuestións, a aceptar o que ali hai e a permitir que se recolla a urbanización, porque non hai que olvidar que isto que estamos intentando resolver como a quen di entre tres alcaldes, digámoslo así, é unha cuestión que xira sobre o eido urbanístico, e a competencia urbanística é unha competencia autonómica, e que depende, polo tanto, da Xunta de Galicia. Eu sei que aquí algunha visita houbo, nalgúna ocasión de algún conselleiro ou conselleira. Non sei se dixo algo de cara a regularizar ou mellorar a situación do xalo que sexa máis útil do que dixo quen preside neste caso esta administración, que é o Concello de Cerceda, que son eu e que teño un compromiso total por tomar man do que pasa no xalo a todos os niveles, non só ao nivel do deslinde e a nivel urbanístico, senón tamén ao nivel medioambiental, ao nivel de expedientes e de inspeccións. Nós non imos facer política da tortícolis, de estar mirando cara ao outro lado. Temos claro que hai que regularizar iso nese sentido. Hai dunha débeda histórica por parte de todos os concellos con ese territorio. Hai unhas cuestións de atribución urbanística que durante 40 anos a Xunta de Galicia nin atendiu nin quixo atender, porque, desde logo, hai outras cuestións que seguro que lle resultan moito máis agradable á hora de abordar, e aí estamos nós liderando e iniciando este proceso no cal espero que todos, incluídos os 13 concelleiros que forman parte desta corporación, estean totalmente á altura. Xa lle dixemos ao principio que íbamos votar a favor, porque o levamos pedindo 2 anos. Isto de que lideren vostedes, primeiro nomea a Comisión de Deslinde Carral, bueno, cada un interpretará a súa maneira. Despois, coa Xunta de Galicia, nós xa falamos, hai predisposición a empezar a resolver este tema. Estaban esperando a que se resolva o deslinde, e na cuestión do deslinde, os alcaldes son os que teñen que poñerse de acordo. Entón, como lle dixemos, estaremos a favor, o que lle preguntábamos é se este ano poderá haber resultados, porque xa non lo dixo o ano pasado, tamén nos plenos do ano pasado, durante este ano confío en que haxa resultados. Ben, empezou Carral, hai resultados, Comisión de Deslinde de Carral. En 2026 a de Cerceda, lideran, pero imos por detrás. O que lle pedimos é que, a ver se este ano, se pode chegar a resultados, para seguir dando pasos e volver a actualizar esa normativa e poder volver a edificar e ordenar a parte urbanística no xalo. A Xunta de Galicia xa nos confirmou que, unha vez que se faga o deslinde, que teñen predisposición a colaborar e a resolver este tema, porque o plan parcial do Castelo é dos anos 80 e xa lle pasaron 2 leis do solo por encima. Entón, hai predisposición, xa confirmaron. Entón, se quere liderar, esperamos que este ano que se resolva polo menos a cuestión do deslinde e que lle imos votar a favor, estaremos á altura. Que cargo da Xunta foi? Como? Que cargo da Xunta foi? A directora de urbanismo. Se pode... Sí. Vale. Moi ben. Algo máis?
Ben, dendo Banega sabemos que a peculiaridade que ten o Xalo non é doada de resolver, pero tamén nos choca moito que veña agora o alcalde dicindo que están liderando esta cuestión cando levan máis de 35 anos no goberno e, home, pois xa iba sendo hora de que tomasen nota do asunto do Xalo, porque xa digo que se non son capaces vostedes, que levan máis de 35 anos con maioría absoluta, pero non sei quen vai ser capaz. En todo caso, volvo a reiterar que sabemos que é un asunto que non é doado de arranxar, pero esperemos que por fin se empecen a dar pasos serios sobre o tema do Xalo. Bueno, pois eu coa directora de urbanismo tamén teño falado. E non vou revelar conversacións privadas. Eu tamén digo, falei máis do lago que desta cuestión, pero falei de todo, e insisto, non vou revelar conversacións privadas. Despois, o que antes lles decía, propostas sobre o Xalo por parte do PP, eu creo que ao mellor houve algo a nivel medioambiental por parte do Bloque durante estes anos, cero. Propostas, cero. Houve preguntas, pero non propostas. No, propostas, hoxe aquí hai rogos sobre cuestións económicas. Perdón, estou no meu turno de intervención. Hoxe houve moitas sobre cuestións económicas, están aquí, e constan aquí, e vamos a ver despois. Eu recordo que se nos preguntou moito polo deslinde. Agora, propostas, ou unha chamada ao alcalde, olha, alcalde, que se necesita aquí con esta cuestión? Aquí estamos. Nunca houve. Nunca houve. É un dato obxectivo. Tampouco non é unha crítica, pode ser implícita. Despois, de onde nace isto? Nace de nós. Quen fixa a providencia? Que insta o Concello de Carral a facelo? Do Concello de Cerceda. E este traballo tamén leva aparellado unhas cuestións de documentación, que non é só aprobar unha comisión de deslinde. Implica moito máis. Non imos por detrás en ningún caso. Pero iso sabe o calquera. Que se esta cuestión non fora impulsada desde aquí, non se tiña aprobado, é que agradecidos temos que estar de que a outra parte nos escoita o faga. Tamén non hai que decir. Agradecidos temos que estar. E, home, votar a favor está moi ben, pero votar a favor ao final é unha decisión de quen está aquí. Cando eu apelo á altura de miras, e ademais habrá tempo a que esa altura de miras se desenvolva, cando apelo á altura de miras, fago con a clara intención de que todos sumemos a futuro, porque non duden que todos sumemos e que a Cerceda lle vai ben, como alcalde de Cerceda, e persoa que, lóxicamente, lle quer ao seu povo, para min sempre vai ser algo favorable, sexa por parte de quen sexa, que dúbida cabe. Despois, cando lles falo de que isto é moito máis que a cuestión do deslinde, porque aí é onde vou, pregúntasenos polo deslinde, pero o Xalo ten moitos máis problemas. Os colectores de reciclaxe, iniciativa nosa, ou non foi tamén, os expedientes medioambientais que se están aplicando as inspeccións, iniciativa deste goberno, a limpeza dos viais, que se pasou a facer unha limpeza de viais no Xalo que non existía previamente, tamén foi comigo como alcalde. O proxecto da auga, do traslado da auga ao Xalo, aproveitando o proxecto de Coventinas Renovables. Aí teño que admitir algo, non foi iniciativa miña. Foi unha veciña do Xalo que no seu día me trasladou a idea. A idea resultou-nos arriscada, naquel momento, pois, resultou-nos difícil de articular, pero, oye, a través das conversacións con Coventinas Renovables, con esa iniciativa empresarial, pouco a pouco fómolo vertebrando e hoxe formalizouse. É unha realidade a través dun convenio que xa ten un anteproxecto de desabastecemento de auga ao Xalo e que a propia comunidade vai ter que pedir a autorización a Augas de Galicia. E son realidades que se impulsaron aquí e que van en relación con isto, porque isto non se vai a resolver con un simple deslinde. Vai se resolver tamén aportando servicios ao Xalo, e alguén os vai a ter que aportar. E de momento, quen dixo, esta boca é miña, vamos a tratar de aportar algún servicio, empezamos neste caso polo caso da auga, foi o Concello de Cerceda, e iso é algo innegable. É unha realidade obxectiva, comprobable. O que é medible non é, en ningún caso, opinable. Por lo tanto, as preguntas están moi ben, pero aquí non estamos para ser reporteiros, estamos para facer política. E nesta cuestión, se non se fai política ao grande, nunca se resolve. Nunca se resolve. E niso estamos enfocados. Por iso, que eu, ao final, faga moito máis
do que se me propón, porque ningunha destas medidas que dixen que son dos últimos anos se me propuxo nunca dentro da oposición, non sei se houbera algo a nivel medioambiental por parte do Bloque, creo recordar que sí, pero ningunha destas medidas se nos propuxo dentro da oposición, sempre se nos preguntou, pero propostas cero, pero non pasa nada, que hoxe estamos aquí para celebrar que se establece esta comisión de deslinde e que se marca unha folla de ruta que, como ben digo, habrá que meter na roda a Xunta vendo se nos permite aprobar un plan parcial e se fai que iso sexa regularizable, nós pola nosa parte imos facer os deberes, a competencia urbanística e da Xunta de Galicia, despois haberá que facer todo o proceso de dereitas e cargas e despois a recollida da urbanización con todos os servicios, que nós estaremos encantados de atender tamén, porque non dicilo, eso tamén levará a cabo unha regularización fiscal importante que redundará en beneficio do Concello, pero ao final é normalizar a situación, como está normalizada en calquera lugar. E vai ser un camiño longo e tedioso. Iso sí o quero avisar. Vai ser un camiño longo e tedioso, pero o noso compromiso máximo en tratar de resolver esta cuestión é algo innegable, é algo que vamos a seguir mantendo aí con moita forza, é un paso importante, esta é a aprobación da Comisión de Deslinde, cunha proposta de deslinde que nós vimos con estudio técnico, que veciños e veciñas do Xalo teñen xa dende fai moitos meses, dende moito antes da aprobación da Comisión de Deslinde de Carral, e a Comisión de Deslinde de Carral tamén ben instada por unha propia providencia, un comunicado que se manda dende o Concello de Cerceda, nalgúnha época, na época estival foi, non sei se en xullo, en agosto seguramente non, porque estiven de vacacións, posiblemente en xullo. Ou mellor en setembro, pero creo que foi antes. E, sin máis, procedemos á votación desta Comisión de Deslinde. Votos a favor, 12. Queda, en consecuencia, aprobada por unanimidade. E pasamos agora á liquidación da Sociedade Radio Televisión de Cerceda, que no seu día era algo que xa trouxéramos aquí, estábamos pendentes da GEDI, de facer un pago de 1.716 euros, e incluíuse pois, ese persoal, como ben temos falado, na RPT, por certo, a RPT, ao igual que o feito que estamos agora mesmo aprobando definitivamente que a Radio Televisión de Cerceda, ou o feito da Comisión de Deslinde de Carral, outro feito importante que se aprobou durante este mandato. Agora mesmo o balance da sociedade son 1.496,73 euros. Eses 1.496,73 euros van a recaer íntegramente, como é obvio, no Concello de Cerceda. Esta é unha cuestión de trámite, ao final, que xa se ten falado aquí en moitas ocasións, no cal a liquidadora vai ser, neste caso, a Concelleira de Benestar Social e Comunicación, Catrina Queijo. Non sei se queren comentar algo. Quería dicirlle que non minta, señor alcalde. Non minta... Escoite, dixen algunha mentira con respecto a este punto? Se acabo xa o descubrimos. Vale. Gracias. Pode xogar con palabrería para desmontar a oposición, pero asuma cando lle... Escoite, o terceiro punto está debatido, a última intervención é da alcaldía. Estou no cuarto. Pero é que eu non xoguei con ninguna mentira. Se non podemos ter mocións, non podemos ter o turno de palabra, a vostede non se lle pode levar a contraria. Ou minte ou ten pérdida de memoria. Usted se non fala do tema da televisión... Estou no punto. Leva 9 anos de retraso, a ver se podo polo menos expresar o que queremos. Vale, pois diga, pero a ver se é verdade. A ver se é verdade, porque eu, claro, se reacciono así é polos precedentes. Non, e nós tamén, que nós tamén temos precedentes. Ten por costume, por exemplo, que cheguen os rogos e preguntas e falar de cuestións que xa foron debatidas e que non teñen que ver. Diga o que considere, pero, home, obviamente, respetémonos todos. Demóstrame que non tiña razón e eu, ademais, recoñecerei. Todos temos precedentes e que vostede falta o respeto á oposición e deixa de mentireira a oposición é algo que fai en todos os plenos. E chega un punto que, claro, a oposición ten un aguante e, como non temos moita oportunidade de palabra, falamos cando toca. Pódese rir, pero con respeto entenderíamos todos bastante mellor. E indo á Radio Televisión de Cerceda, que non foi sen tempo tampouco, aprobamos hoxe o balance final e o acordo desta disolución. Queremos expresar que a existencia desta sociedade supuxo un incumprimento normativo dende o ano 17,
cuestión que foi sinalada e foi reiterada tanto en informes de Secretaría como de intervención respecto a que estas transferencias de capital a unha SL non se poderían manter nas condicións nas que se viñan tendo. Trouxemos a pleno en numerosas ocasións pedindo unha solución clara e definitiva e chega a resolución no 2026. É certo que despois de tardar tantos anos en corrixir esta situación que xeraba inseguridade xurídica e riscos administrativos, hoxe temos que decir que máis vale tarde que nunca. E por responsabilidade institucional e pechar correctamente este expediente, o noso voto será favorable. E como diría o seu estimado Churchill, señor alcalde, a verdade é incontestable. Por aquí a verdade é teimuda, había informes e reparos dende o ano 17 e imos pechalo agora 9 anos despois, así que nora boa. Ben, unha puntualización con pequeno inciso. Vostede non se lembrará, porque sería bastante pequeno, pero xa no ano 95, o representante institucional do BNG trouxe este pleno varias veces a problemática que tiña o Xalo coa auga. De acordo? Xa no ano 95. E a partir dese ano, moitas veces máis. Con respecto á liquidación da Radio Televisión Cerceda, entendemos que se fai dunha maneira correcta, como non cabe de outra maneira, dende o punto de vista administrativo. Mas este pleno debería abrir unha reflexión política sobre o modelo de comunicación que temos hoxe en día de comunicación municipal. Queremos, por parte do BNG, que temos que abordar a participación neste ente dunha maneira distinta. Queremos que se pode abrir un tema de voluntariado para que a xente poida colaborar altruistamente nesta Radio e Televisión Cerceda e mesmo tamén gustaríanos que se incluísen documentais ou podcast tamén na radio e tal que están de maneira de dominio público que se poderían emitir sin ningún tipo de problema. E, indudablemente, estas cuestións mellorarían a calidade da programación da nosa Radio e Televisión. Ben, neste caso, con respecto á intervención do Partido Popular, eu o que digo é que non se me desvíe, porque eu creo que no caso da Radio e Televisión da Cerceda eu non lle faltei a oposición en ninguna cuestión. Fixe unha exposición dun tema, falei con respecto ao punto da televisión, os anteriores puntos quedaron debatidos, e mire, vostede ten por costume picarse comigo, eso xa o sei. Sí, home, sí, pero fixes nun detalle. Eu, ao final, fago un relato sempre que poden estar máis de acordo ou menos, pero en argumentos, en datos e en xestión. Sin insultos e dentro respeto. Eso é indiscutible, para que o demais nunca sería tan burdo de diante dunha cámara non actuar así. Sabe que tú igual, aunque estea a porta pechada, e que a cámara non estea. Pero nunca sería tan burdo de facelo así. Falo de datos, de xestión, de argumentos, e fago dentro respeto. As reaccións emocionales que a partir de aí se establezan e que veñan dese lado, vostedes saberán os motivos. Pero o motivo de falta de respeto pola miña parte non o é. Porque eu sempre son respetuoso. Agora, lóxicamente, defendo a xestión do Concello, e defendo a xestión deste grupo e deste partido. E falo dentro político, porque, ademais, faime críticas ao personal. Eu critico cuestións políticas. Eu nunca fago críticas a vostedes como persoa, non lle digo, minten, tal, nunca o fago. Nunca o fago. Eu defendo, pero a xente ve os plenos, e entonces, ese é o gran problema que teñen. Iso o mellor creerían, se vostedes poderan salir daqui, dar a volta e ir contando eso, pero como a realidade non é así, é teimuda, e a vostedes estalles costando moito chocar con ela, porque das eleccións xa fai case 3 anos que pasaron, Eu non estou aquí de alcalde porque viñera cunha pistola apuntándolle a ninguén. Estou aquí de alcalde, tócame presidir este pleno, porque as veciñas e os veciños nos votaron. Non hai que olvidalo. E hai que asumilo. A partir de aí, debatamos, dendo respeto, pero ademais con un tono amigable, home. Amigable. Use o que uso. Pero eu sempre uso un tono amigable. Eu nunca entro a rebentar un punto, nunca uso un rogo a unha pregunta para vir a rebatirlle unha cuestión a Alfonso Alberto ou a vostede unha hora despois e vir rebentando a orde do pleno. Quen fai todo iso é vostede. Abra a mente, porque aquí ve moita xente os plenos. E ve a xente do Partido Popular, e ve a xente do Bloque,
ve a xente do Partido Socialista, que eses, lóxicamente, pois por unha certa aproximación, por un sesgo de grupo, sempre están a favor con uns. Pero ve a outra moita xente. E a min sempre me din que son tremendamente respetuosos e poñen en valor eso. Xente que non está de acordo con a nosa política, que nin teñen por que estalo. Absolutamente, xa yo digo, absolutamente. Entonces, esta sensación sempre de crítica, digo con todo o cariño, porque ademais hasta tocamos na familia, ben o sabe. E hai que separar o personal do político. Sempre o digo. Pero esta actitud sempre, porque a min ao final faime gracia, digo, pero é mellor que faga así. Pero, home, xa chega un momento que a min tampouco me resulta mellor que faga así, porque eu ao final, que quero? Pois máis ou menos que todos convivamos, que o fagamos dun modo manso, entendéndonos, argumentando en favor do Concello de Cerceda como eu fago sempre. Con ese gran trípode, que é, 1, relato, argumentos, gestión, datos, é do que eu falo. 2, respeto, sempre. Respeto sempre. Eu, Alberto, nunca se me queixou de que eu falto respeto. E un día faltei, teño que dicilo. Unha vez con un texto, con unha cuestión de faltas de ortografía. E saben perfectamente esta xente que saín daqui moi arrepentido do que fixera, porque faltas témolas todos. Eu non sei se eles acordará. Pero o respeto sempre presente. As reaccións emocionales, oye, se pican comigo, ustedes sabrán o porqué. Ustedes sabrán o porqué. Pero en política, picarse non é positivo, Por iso eu non o fago. Vostede non se pica? Non, home, non. Primeira noticia. Pero vostedes viron algunha vez que eu me picara? Todos os plenos. Bueno, home, pero é que isto... Oye, eu daquela debo vivir xa nos mundos de Yupi. Veño, pois... Votámoslo punto, veño. Votos a favor. O da televisión. 12. Conste que tiña moitas máis cuestións para decir, pero por respeto ao tema do pleno, xa non o vou decir, porque tampouco podo facer uso do meu turno de palabra para falar de máis cuestións, porque entretúvenme tanto coa explicación do 2017, o do 2024, o do 2026, a máis a resposta do BNG xa me quedou pendiente. Si que unha cuestión que lle quero aclarar, neste caso, ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Eu non levo gobernando 35 anos, 35 anos son os que teño eu. E, por certo, nunha foto do meu bautizo, quen lle está axudando ao cura é Alfonso Mosquera. Pasamos agora... Bueno, un pouco de humor. Vamos a ver, ante tanto enfado, ante tanto pique, un pouco de humor, eu creo que sempre é agradecido. Por iso eu sempre son así. E, ademais, é algo que sempre poño en valor. O respeto aos demais, que nos respetemos, que sexamos tolerantes. Están todos os meus discursos. Traballo, humildade e resiliencia. E dentro da humildade está integrado, que dúbida cabe, o tema do trato aos demais. Por lo tanto, non se piquen, porque ademais eso xogalles en contra. Porque eso denota que o que se pica é que non ten argumentos. Non se piquen. Eu sempre respondo con argumentos. Nunca desde a reacción emocional, que resta moito en política. Facer un comentario. E era que, como se enzarzaron aí nun diálogo de besugos, e non me refiro a besugos moi despectivamente, senón aquela historieta que había nos meus tempos cando era mozo, que era diálogo de besugos, e un empezaba con unha cosa e outra, e nunca se entendían. Fixe unha proposta seria de tratar de achegar voluntariado ao tema da Radio e Televisión de Cerceda e quería que se mirase esa cuestión debidamente no seu día. É certo que eu xa deixara ata sen responder, tiña anotadas a súa intervención, miren. Sobre o respecto do voluntariado na Radio e Televisión da Cerceda e o tema dos bolseiros xa teño comentado eu co equipo en moitas ocasións. Ademais, facendo fincapé nun feito relevante, que é o feito de que nós, de cara ao futuro, para manter a Radio e Televisión da Cerceda no seo do Concello de Cerceda, temos que facer que dúbida cabe con máis persoal que ben pode entrar a través do voluntariado, a través de bolsas ou a través de algunha operación, algún trámite a nivel concello que así se execute, que a nosa idea é facelo así, obviamente. E si, xa se dixera iso, no ano 95 estou absolutamente de acordo con esa cuestión. Vámola a explorar, e nada, eu podría responder tamén á cuestión do Partido Popular sin problema, pero non,
Eu non quero facer uso dos puntos porque non son. Neste caso, porque a mí está vostede. Entón, non o vou facer. Pasamos entón ao punto 5 do pleno, que é a aprobación do plan de obras e servizos do Concello de Cerceda, ao abeiro das axudas da Deputación Provincial da Coruña. Vai todo íntegramente en gasto corrente, despois vai unha parte un pouco por enriba do 25% que se dedica a 2 proxectos de obras. Hai que darse conta que o complementario bebe das baixas que hai de outras edicións de outros anos de obras e, polo tanto, segundo van chegando esas baixas, eses proxectos vanse incorporando e, ao final, o feito de aprobar un gasto corrente é a idea de ter liquidez, de ter axilidade e de determinados compromisos que hai no mandato, pois irlle dando forma agora. Básicamente porque hai algo que sempre defendo, é que por moito que os servizos públicos dun concello, a nivel de actividades, a nivel de servizos sociais e outros, teñan que ser lineais e teñan que ofrecerse ano a ano, ao final hai que ter un produto a nivel de investimento. Ese produto a nivel de investimento, nós, polo feito das axudas, polo feito dos prazos a nivel político e administrativo, sempre o vinculamos co mandato. Nese sentido, pois trataremos de darlle velocidade de cruceiro a este ano 26 e, ademais, poden contar seguramente, toquemos madeira, pero que durante o mes de febreiro aprobaremos o orzamento do ano 2026. Moi ben, pois nesta cuestión de plantexar obras para o POS, xa saben que o PP de Cerceda sempre vai apoiar que se fagan obras de mellora de infraestructuras públicas. Por outra parte, tamén agradecerlles que se consiga incluir o tema do POS nos plenos ordinarios sen a necesidade de plenos extraordinarios urxentes, facilitando a documentación a 1 ou 2 días do pleno e sen tempo para poder revisala e poder aportar en plan constructivo. En ese plan constructivo queríamos facer as nosas aportacións sobre estas 2 obras que traen a pleno. Por unha parte está a mellora da capa de rodaxe no Acevedo, que se fala de mellorar o tramo entre a rotonda de acceso ao Parque Panadeiro e a rotonda do Transformador. Vemos que aparecen partidas de pintura para ese tramo, pero como todo o mundo sabe, e a realidade tamén é teimuda, o tramo entre a rotonda de acceso ao Parque Panadeiro e Bos Aires tamén necesita un repintado, polo que gustaríanos pedirlles se o poden incluir neste proxecto ou nunha próxima actuación, se é unha cuestión de prazos. Pola outra parte, desde a rotonda do Transformador hasta a rotonda da Gandarouta tamén fai falta repintado. Estes 2 tramos son colindantes co obxecto deste proxecto e, se fose posible, incluíro neste proxecto podería ser unha opción. Se non, como sempre, propoñémoslle que planifiquen a actuación. O señor alcalde dixo en varias ocasións que o importante é o pavimento, pero nesto nós vemos 2 cuestións. A xente coméntanos que nos días de choiva e de noite, que seguían moitas veces polas liñas de pintura, que se non existen, dificulta a circulación neses tramos. E pola outra, hai unha sensación de abandono e de desidia en moitos tramos que están sin pintar. Despois falaremos destes outros tramos que tamén nos gustaría que planificasen. Entón, indo á parte dos importes, a capa de rodaxe do Acevedo vimos no proxecto que son en torno a uns 94.000 euros. E o Camiño do Mato e outras anda en torno aos 92.500 euros. Pero na páxina da Diputación aparece o POS 2026 con uns 692.000 euros asignados a Cerceda. Entón, queríamoslle preguntar a que teñen pensado destinar o resto do importe. E, volvemos a ese plantexamento de oposición constructiva e volvemos a recordar as propostas que sí que levamos feitas desde que se iniciou este mandato en xullo de 2023, como son as seguintes. O pintado vial no centro urbano das prazas de aparcamento na zona da Avenida de Galicia, para resolver esa sensación de abandono e de falta de mantenimento.
Arreglo da marquesina de bus acristalada en Cerceda, que a cuberta ten risco de que se levante como siga habendo estes días de vento. Arreglo da rúa arredor do centro de saúde en Cerceda. Renovación das sinais verticais de acceso a Cerceda desde Ordes, Carballo e a Laracha. A verdad que xa falamos desta cuestión en distintos plenos e esperábamos que se fose avanzando, pero sigue o tema igual. Instalación de señal de entrada a Cerceda na rotonda do Esperón, así con unha calidade estética parecida á que se instalou do Colexio Público Cruce, que dé boa imaxe cando se está entrando en Cerceda. Mellora da estrada da rotonda de Gandarouta a Fontaíña, con mellora da iluminación da rotonda da Gandarouta. Mellora das estradas na parroquia das Encrobas desde a estrada de Cerceda ao Mesón e baixando cara a Lousa e o Bidual, incluindo a demolición do túnel, que xa non se utiliza. Sistema de control de aforo no Aquapark. No último que falamos desta actuación, comentounos que estaba o tema en estudio e que rondaba os 100.000 euros. O sistema de enquisas do Servicio de Axuda no Fogar, que tamén comentaron que estaban de acordo en que sería unha boa idea e que se estaba mirando. Se nos pode comentar algo máis. Control de acceso automático para a biblioteca e o viveiro e dotación de máis libros para a biblioteca. E despois, a cuestión das beirarrúas, xa falamos en distintos plenos, a rúa Tierno Galván ten as beirarrúas con bastantes tramos levantados, en Rosalía de Castro a auga estanca no medio da beirarrúa, e a Avenida de Galicia tamén ten tramos que xa necesitan unha posta a punto importante. Díxonos que iban facer unha actuación tipo contrato menor de obra para poñer isto ao día, pero van pasando os meses e sigue igual. Todo o mundo pode ver. Estas son as que viñemos propoñendo hasta ahora. Podemos engadir algunhas máis que van xerándose esas necesidades. O asfaltado e o pintado da Avenida da Coruña desde o cruce ata a Carpintería. Hai uns baches e blandóns importantes. A pintura xa hai zonas que apenas se ve. Creación de solo residencial urbano para a creación de vivenda nova en Cerceda. Desto xa temos falado, o Pexón non o quere facer, a apertura de rúas tampouco, pois hai zonas xa definidas nas normas subsidiarias do Concello que se poderían desenrolar e con isto fomentar a construción de vivenda nova. A tramitación coméntanos que desde que se presenta a solicitude, pois que nun ano e medio que se podería facer, e a zona entre a taberna e a parrillada pois podería rondar en torno a 90 vivendas novas. Por lo tanto, pois isto tamén se podería planificar. Nun concello moderno seguimos tendo liñas eléctricas aéreas. Se se poidese planificar empezar a soterralas, polo menos nos centros urbanos, eu creo que ganaríamos en calidade estética. Tamén propoñemos a instalación de puntos de recarga rápida de vehículos eléctricos nos centros urbáns de Cerceda e a Silva e no polígono industrial do Acevedo. Creo que a imaxe veríase mellorada e os usuarios agradeceríano. E despois volvemos a incidir no mismo, na posta ao día da normativa urbanística do Xalo, ca obra de urbanización, e o polígono do Acevedo, tamén para fomentar a construción de vivenda e de naves. Se lle bota unha conta ás actuacións propostas, verá que o plan de inversións que propón a oposición por importe supera o que fixo o goberno en 2024, que a este ritmo vai lle dar para todo o mandato. Entón, tamén falando do POS, hai obras do POS 2023 que siguen arrastrándose esas obras, xa nos comentou, que a burocracia, pero vamos, que imos para 3 anos, entón, en Rosalía de Castro a auga baixa xa comentamos, pola beira rúa e polo medio da rúa tamén. A imaxe ali, deixa bastante que desear. As obras, a obra de mellora do acceso do Boedo, os veciños tamén se están queixando de como se señaliza e como se encontran sorpresas con cortes e remates nos accesos ás fincas.
gustaríanos tamén que falando do POS, que se tuvese en conta a execución. E despois, falando do gasto, que como ben comentou o señor alcalde, que tamén incluyen no POS, a parte de alumeado de Nadal 2025 e o mantemento eléctrico, que entendemos que vai con gasto, que non é inversión, este alumeado do Nadal, a verdad que quedouse un pouquiño escaso. Por lo menos vindo desde Ornes, entrabas en Cerceda, a sensación de que había pouca iluminación e que estaba moi separada, notábase, que era que estuvese por aquí, podía ver. E con respecto ao mantemento do alumeado público, comentan os seus veciños que agora falla bastante e que hai un servicio externo que ven 2 días á semana. Supoño que agrupan todas as incidencias e intentan resolver en 2 días. Se houvese que pedir algo máis de gasto, se pode, para poder ter ese alumeado ao día e sobre todo, aparte dos fallos, que estános chegando que está encendido de día. Algunha vez poden ser probas, pero é continuo, cada semana chega algún aviso de que está o alumeado público encendido de día. Entón, se se poidera facer algo ao respecto. Con respecto a estas 2 obras que traen ao pleno, imos votar a favor, pero creemos que se pode facer algo máis. Ben, por parte do BNG, incluso imos ampliar a listaxe esta que acaba de facer o Partido Popular. Imos incluir todas as obras que son necesarias deste Concello. Así queda claro, xa. É dicir, non fai falta fazer un listado, senón o BNG reclama que todas as obras necesarias deste Concello se fagan. Pero entendemos que habrá que priorizar unhas sobre outras. En todo caso, apoiamos estes proxectos porque melloran as infraestructuras necesarias, pero tamén insistimos na necesidade de que haxa uns criterios claros de priorización e de equilibrio territorial entre as parroquias, así como unha planificación seria que vaya máis alá da obra puntual e unha vez máis se faga un listado das obras necesarias e que ese listado sexa tamén consensuado cos partidos da oposición. Eu non vou a decir obras aquí, porque moitas veces vostede sempre fala de fagan propostas. Mira, eu, nos anos que levo de concelleiro, fixen 2 propostas de obras. Unha na parroquia de Rodís e outra na parroquia de Encorobes. Das cales, calquera das 2, siguen sin facerse. E son obras moi necesarias, tan necesarias como estas ou como outras que se teñen aprobado. E ninguna das 2 se fixo. Entón, eu négome a que vostede me diga que traíamos propostas. Non, porque, mire, eu primeiro, non cobro para facer propostas. Eu cobro, máis ben, en todo caso, as dietas por asistir a este pleno para fiscalizar o que fan vostedes. Eso xa para empezar. Pero, entre outras cuestións, algunha vez que facemos algunha proposta nunca se nos ten en conta. Entón, polo tanto, a min pareceme un pouco de tontería de que vostede no pleno nos diga que famos propostas e cando se fa algunha proposta nunca se nos faga caso. En todo caso, tamén imos apoiar as obras que traen hoxe aquí no POS. Ben, simplemente decirlle algo que ademais é aplicable neste caso tanto ao Partido Popular como ao BNG. Estou agora mesmo referíndome ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego, que é que ao final gobernar consiste en escoller, segundo os recursos que tes. Evidentemente eu podería ter a disposición 50 millóns de euros para inversión, que seguro que se nos quedarían cortos. Pero priorizar e escoller é no que consiste gobernar. Despois, normalmente, cando aprobamos os plans de obras e servicios, do modo convencional en que adoitamos aprobalos, que non é en certa medida o caso deste ano, que o metemos no complementario, sempre temos unha ollada posta no reparto equitativo entre parroquias, que nunca é perfecto, porque, lóxicamente, non imos chegar que as unidades de obra xusto a donde sexa un reparto porcentual exacto, pero sí facelo dun modo lóxico e o máis aparellado posible á realidade existente e á necesaria. Por que se aproba este ano tanto un gasto corrente? Para ter fluidez e para ter axilidade.
A partir desa fluidez e da axilidade, o que podemos entender é que das determinadas liñas de subvención que veñen, tanto de fondos europeos, como de fondos estatales, como de fondos da Xunta, estamos agora mesmo incluso un camiño do AGADER, fondos do Plan de Obras e Servizos. A parte deso, que ven aprobado de outros anos, principalmente do 2024, do 2025, o que vamos a meter moito é inversión propia no ano 2026. De aí que isto, que nos achega a Deputación Provincial da Coruña, que son preto de 700.000 euros, os iniciais, os enfoquemos cara a gasto corrente. Por qué? Porque facelo con fondos propios vai nos a permitir maior axilidade, vai nos permitir non ter que pasar por determinados trámites que neste caso unha subvención deste tipo, ou máis ben unha achega, porque isto non é unha subvención per se, nos achega. Nun orzamento de 2026 que tamén podo anticipar que seguramente se vai a incrementar. Despois, pois, eu encantado, agradecidísimo, de verdade, de todas as propostas. Nós podemos estar máis de acordo ou menos, según cada cal. Podemos valoralas máis ou menos tamén en función dos recursos que temos, é o que antes decía. Seguro que son boas. Eu, se non aceptei, en algún caso, sendo eu alcalde, que Alberto xa foi concelleiro en época de Pepe Liñares como alcalde, algún dos investimentos, pois foi porque nese momento non o valoramos necesario. Ou máis que necesario, non o valoramos, digamos que en función dos recursos cos cales contábamos. Despois, non sei cal é a conta, a través da cal, pois no 2024 nós aprobamos menos do que vostedes hoxe piden, pero aí a resposta é moi fácil, xa teño trasladado en máis ocasións. As obras son moito máis fácil de pedilas que de executalas. Obviamente, todos temos unha mochila de investimentos pendentes de facer. Dende aquel concelleiro este, é seguro que calquera dos tres do Partido Popular e o do BNG, que non hai arca pública municipal que dé abasto, nin sequera o Concello de Arteixo. Imagínense o que lles quero transmitir, porque seguro que tamén teñen cousas pendentes. A máis teñen 60 millóns de euros de presuposto e teñen a Inditex ali ao lado. Despois, simplemente, facer algunha pequena puntualización sobre as cuestións que se foron falando, é que o tema do alumeado público tamén está habendo, neste caso, un problema, neste caso, coas comercializadoras. No tema dos apagóns e toda esa historia. Iso sí que me gustaba aclaralo. Da taberna parrillada, o do 90 vivendas, supoño que se referirá abrindo un vial novo. Pero un vial novo, pode aclararlo despois. Un vial novo ten que abrirse, lóxicamente, se están todos os trámites feitos. 90 vivendas, se refire a que están ali por diante, o certo é que nese vial municipal que cruza o casco urbano, fixemos unha obra de investimento non fai tanto. Cando se aglomerara, chovera, é certo que neste momento que se estamos parcheando, e chegará un momento, lóxicamente, que teremos que incluílo nun investimento novo. Co das líneas eléctricas aéreas, outro tema igual. Non depende tan só de nós, é unha cuestión de normativa e tamén de vontade das propias empresas implicadas ao efecto. O da electrolinera, nós temos un proxecto para facer unha concesión, que de feito xa anunciáramos fai anos, de momento foise quedando pendente, houve outras prioridades, pero a nosa intención si é ter algunha electrolinera principalmente desplegada seguramente no entorno do parque acuático. Por qué? Porque ao non afrontar noso investimento e ser unha cuestión que ten que ter, digamos que mercado, e ten que ter interés para que as comercializadoras se instalen, pois tamén ten que ser un pouco ali onde elas a queiran ubicar. Fundamentalmente, porque ese é o modelo que nós escollemos para darlle adiante a esa iniciativa. Despois, o do centro de saúde, ímolo cubrindo periódicamente, pois seguramente se faga. O da rotonda do Esperón, que xa temos falado noutra ocasión, é necesario permiso de obras públicas. Nese sentido, nós a nivel técnico temos achegado esa cuestión e trasladóusenos que non era viable, pero nós, de todos modos, estamos reformulando algunhas cuestións coa Xunta de Galicia neste tema. Estamos agora mesmo pendente de resposta sobre unha serie de cuestións a nivel da Consellería de Infraestructuras, e unha delas tamén é este tema. E despois, da Gandarouta á Fontaíña, cara á Fontaíña, non sei se en toda a súa totalidade, pero dende a Gandarouta fixérase unha obra que vai
hasta o vial de obras públicas que sube cara a Sogama, e hai aprobada outra que vai no Anaco que sigue cara a Fontaíña do outro lado da carretera, xa está aprobada tamén. Despois, o tema do túnel é unha velha reivindicación da Lousa, é unha reivindicación que lle trasladan tamén moitas veces ao meu concelleiro Ángel. Hai unha persoa que ten moito interés en que se tire ese túnel e nós non estamos en desacordo, pero é unha cuestión tamén que ten que ter un permiso, que ten que ter unha implicación por todos aqueles terrenos que están de arredor, e iso é o que fai que teña unha casuística un pouco singular e que fora quedando a toda agora pendente. 100.000 euros de control de acceso no Aquapar, neste mandato nin de broma. Xa lle lo digo, non vamos a apostar fondos que non sexan de programas en investimentos deste tipo, agora nun ano e pico que queda de mandato, e o control de acceso automático ao viveiro de empresas e outras historias, pois tampouco. En Quisa do Saz, bueno, non ten nada que ver con esta cuestión, eu entendo que se están retendo datos e se está traballando nesa cuestión dun modo habilitado. Máis libros á biblioteca, non sei se os libros que sexan de demanda e de inquietude de todo o mundo, pero si se estuveron integrando, non só dos que nos agasallan, senón que fixose público últimamente, como unha persoa que tivo a ben facernos esa doación, da cal estamos moi agradecidos, senón tamén outros que imos mercando en función das demandas. As beiras rúas en Cerceda ímolas mantendo cando podemos, lóxicamente seguiremos facendo contratos de mantemento ali onde non se pode chegar cos nosos obreiros, pero é evidente tamén que son moi vellas, que en algún momento haberá que reformular un plan de investimentos para esas beiras rúas, haberá que ter os fondos para poder facelo. Nese sentido, ser un referente como Concello Industrial tamén nos axudará moito, acortará os camiños, e mentres iremos mantendo-as da mellor maneira posible, dun xeito lineal e continuo, seguro que en moitas ocasións dun xeito tamén moi mellorable, como é casa todo. E que máis? Despois, cando me preguntan sobre algunha cuestión para incluíla hoxe, como ben saben, é absolutamente imposible. Calquera obra ou calquera modificación de obra, as obras veñen proxectadas por un estudio que as fai habilitadas ao momento, a todo se pode valorar de cara ao futuro. Nese sentido, dende a zona do Panadeiro a Bos Aires, recollemos a demanda. Xa lles digo, non está nesa parte estrutural deste mandato, que se queren na segunda intervención podo lle citar un pouco, cal é a nosa idea daqui ao final de mandato en materia de investimento de obras. A parte que vai da Gandarouta ao polígono industrial do Acevedo, que sen dúbida ten necesidade de pintar, tamén temos que obter recursos para poder facelo, pero neso tamén queremos ver cales son as condicións nas cales a Xunta de Galicia finalmente decide que sí, decidiría podernosla recoller, que é algo fundamental. A miña idea, pese a perder certa soberanía, que iso desde logo nunca é algo que me resulte satisfactorio, pero é no futuro cedela para que poidan facer uso e mantemento, mellor dito, outras administracións, porque é unha estrada dunha certa relevancia, ten moito paso industrial, non dá, neste caso, a accesos para os veciños, nin ás vivendas dos veciños e das veciñas, e hai un tránsito motorizado que está degradando en grandísima medida, que ten que ver moito máis con realidades autonómicas que en realidades locales. De aí o noso posicionamento. Despois, os pintados están retidos, todos os que temos pretendido, que seguramente non será a extensión total das demandas que poida haber, pero nuns contratos que de momento temos parados á espera de que entre en vigor o orzamento 2026 e podelos ir desenvolvendo, mellorar o pintado, sobre todo na zona do casco urbano de Cerceda, pero non só. E despois, por que se mete o gasto corrente? Pois un pouco polo que antes decía, non? Por contar con esa axilidade, por contar cun orzamento que nos permita resolver compromisos durante o ano 2026. Algúns temos citado aquí en pleno nalgúnha materia, darlle un pouco ese xiro final, por exemplo, o asunto dos campos de fútbol, que sin dúbida é un asunto moi demandado. O mesmo acontece co aparcamento de Meirama, que neste momento ten autorización de patrimonio. E se houve algunha cuestión das cales vostedes plantearon, pois que eu, porque houve un momento en que me enredei aquí a falar de outro tema, teñen que disculpar, non lle atendín, pois comentenme en segunda intervención, eu non teño problema en darlle resposta
ao efecto do que consideren. E con respecto á intervención do Bloque Nacionalista Galego, pois xa lle dixen o necesario en principio. Ben, solo un par de puntualizacións con respecto á parte urbanística e a creación de vivenda nova que en Cerceda fai falta se queremos asentar poboación. A aclaración é entre a taberna e a parrillada nas normas subsidiarias aparece como plan especial 1, aparece así a zona delimitada. Entón, o desenrolo urbanístico desa zona, desde que se solicita, pódese conseguir nun ano e medio. Isto é o que nos confirmaron na Xunta. Entón, trátase de habilitar esa zona que ten varias rúas, non é só unha rúa, senón que ten varias, ten os accesos, está todo xa previsto nas normas subsidiarias e incluso poderíase chegar a modificar ese trazado de viais, se se quere desenrolar. E despois, que tamén de todas as respostas que nos foi dando, creo que quedou pendente o asfaltado e repintado na zona do cruce hasta a carpintería. A xente queixase do estado do pavimento e a verdad que a pintura tamén ten falta de poñer ao día. Como decía, imos votar a favor de que planifiquen en pos, pero que de todas estas actuacións teñen que escoller, pero que se pode facer algo máis, que animámolos a isto. Por parte do BNG non imos redondar en facer listados de obras, porque xa dixen que hai moitísimas que son necesarias, pero sí que me fai gracia, porque vostede diga agora que o aparcadoiro de Meirama agora ten permiso de patrimonio, porque realmente antes non o tiña. E por eso, realmente, se paralizaron as obras do aparcadoiro de Meirama, porque non tiñen os permisos necesarios para a realización desa obra. Entón, polo tanto, consideramos por parte do BNG que as obras son moi necesarias, pero tamén os permisos para poder facer esas obras. Porque calquera veciño tamén, cando quere facer unha obra, tamén ten que contar con esas licencias. E vostedes, como goberno municipal, tamén teñen que ter esas licencias. Ben, no seu día paramos esa obra por un movimento de terras, había un acordo co arzobispado, a partir de aí que houve unha denuncia aquí no Concello sobre ese movimento de terras, que era algo que facía o contratista, o que se fixo foi revisar todo o expediente, viuse que había pendente un permiso de patrimonio, e dende iso temos o permiso de patrimonio habilitado a efecto, e aí está pendente. O aparcamento, dun modo menos digno do que nos gustaría, estivo dando servizo durante estes tempos, e vamos a dar o remate final. O certo é que fíxese vostede, falando do eido do patrimonio, que se nos acusa, por exemplo, de que ainda non estamos capacitados para cumplir a legislación en materia de patrimonio, e a Xunta acaba de aprobar na Lei de Acompañamentos do Orzamento facernos partícipes non xa de nós cumplila, senón de controlarlle aos demais. Quero dicir, ao final, os concellos sin taxa de reposición, sin capacidade para contratar persoal, sin fondos para asumir esas competencias, por lei terán que facer. Pero no seu día o que parou aquilo foi un movimento de terras que foi decisión do contratista. E nós fomos á obra cos permisos, que os estudios técnicos que estaban habilitados non se establecían. Eu creo que non se iba a facer mal ningún. É unha suposición miña. Creiouse despois que era mellor solicitar ese permiso de patrimonio. Pois así se fixo. Despois, con respecto á intervención, neste caso, de Alfonso, do Partido Popular, vivenda nova, é certo que a nivel unifamiliar estivose facendo bastante nos últimos anos en Cerceda, o sea, un nivel de licencias que non se daba previamente. É certo tamén que, cando vemos datos de que se incrementa a poboación, vémolos, digamos que dun modo máis satisfactorio que cando vemos datos de que se reduce. Pero a miña prioridade como alcalde de Cerceda non é que Cerceda medre moito e seamos moitos. A prioridade absoluta
e cos que estamos vivamos ben. Porque hai que darse conta que cos que estamos xa temos que ampliar, por exemplo, a Escola Infantil Municipal, que é unha obra que estamos acometendo neste momento e rematando, e outros moitos servicios que hai que habilitar en paralelo a iso. Ser moitos é unha cuestión cuantitativa, pero hai outra cuestión cualitativa a cal a cuantitativa ten que estar sempre supeditada. Despois, o desenvolvemento urbanístico, coas iniciativas que se nos dean, xa o temos dito noutras ocasións, e cando os propietarios dese desenvolvemento do cal se benefician, que irán facer a iniciativa, nós estamos esperando a que nos la presenten. Non cabe dúbida ninguna, o que non podemos facer é nós unilateralmente sobre os viales feitos anteriormente por capricho do alcalde, darlle valor a un sitio ou a outro, decidir nunha pista ou noutra. Porque todos temos propiedades e todos temos intereses. Entón, a futuro, que non cabe dúbida que eu a futuro teño claro, nós chegará un momento que se estamos gobernando aquí en Cerceda, teremos que darlle un xiro á cuestión urbanística. Iso nunca o neguei. Teremos que darlle un xiro á cuestión urbanística e máis. Ao igual que o tema do xalo que falaba, é un interés noso facelo a futuro. Pero, de momento, tal e como está determinado o tema, o que non podemos é poñernos nós unilateralmente a decidir que rúas se abran, porque rúas pintadas nas normas subsidiarias que non están executadas, hai moitas. Esa ten que ser unha iniciativa, neste caso, dos interesados. Non porque o diga eu, senón porque o din os técnicos. Sobre o asfaltado, e na Avenida da Coruña, xa lles dei as explicacións antes, e sobre o tema do repintado, pois tamén as dei. A sinalización, contratos de sinalización que vamos a tratar de desenvolver. Non sei se estivo nas prioridades, porque sobre esas cuestións sempre falamos moito en Xunta de Goberno e a partir de aí vanse pedindo orzamentos. Son orzamentos que están aí retidos a que poida haber un RC, a que poida haber crédito, e nada, eu non quero aburrir a ninguén, obviamente, pois falándolle das obras que neste momento están xa feitas, que son moitísimas, tiña aquí un listado por se algunha cuestión se quería comentar ao respecto, e tamén doutras moitas que están pendentes por parte do pós do ano 2025 e do pós do ano 2024, que conforman un esquema moi claro, que non vou aburrir a nadie citándoas unha a unha, iso teño clarísimo, pero eu hai algo que digo sempre, e defendo, e insisto en que é plenamente comprobable, é que en Cerceda, fora do que veñen a ser, digamos que as épocas de vacacións, as épocas onde non son días hábiles ou esas semanas, sempre hai algunha maquinaria traballando nalgún punto do Concello do modo máis proporcional posible. Xa lles digo, eu traía aquí unha lista tanto do feito, como do que queda por facer, como do que se está executando neste momento, pero considero que non ven ao caso, especialmente tendo en conta a hora na que nos estamos metendo, especialmente tamén porque, o que se aproba en plan de obras e servicios, as subvencións que hai do Agadera, as subvencións que hai do Estado, as subvencións europeas que se van recibindo, sempre as facemos públicas e, fundamentalmente, ao marxe diso, haberá outras cuestións tamén con fondos propios que se abordarán durante o ano 2026, que constarán no orzamento, e tamén, seguramente, posteriormente, en modificacións ao uso que se vayan facendo ao respecto do orzamento. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor. 12. Abstencións e votos en contra non hai. Pasamos, en consecuencia... Tes aí unha acta, unha orde do día. A dación de decretos, entendo. A dación de decretos e as mocións de impulso ou control, que hai unha, neste caso, presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Ben, xustamente vostede falaba antes da Lei do Patrimonio Cultural de Galiza e sobre iso vai esta moción. O próximo mes de maio do 26 vai se cumprir 10 anos da aprobación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galiza, que naceu coa pretensión de ser a base normativa fundamental na que se recollese o compromiso de Galiza co seu vasto patrimonio cultural e histórico.
Na práctica, 10 anos despois, lonxe de ampliar as competencias e a operatividade efectiva por parte da Xunta, o Partido Popular foi baleirando a Lei de Patrimonio Cultural de contido, de capacidade executiva e operativa ao mesmo tempo. Unha das consecuencias desta nova modificación é unha delegación masiva de competencias nos concellos nos ámbitos protegidos do patrimonio cultural, volvendo sobrecargar co peso de máis competencias impropias. A responsabilidade é a xestión nas administracións locais que, por outra parte, non teñen capacidade, medios, persoal especializado, etc. Nin sequera recursos económicos para informar nin actuar no ámbito do patrimonio cultural. Isto terá como consecuencia que haxe unha total disparidade de criterios na aplicación da norma nos diferentes concellos de Galiza e a consecuente desprotección do patrimonio de todos os galegos. Neste contexto no BNG, consideramos que o Concello de Cerceda debe manifestar públicamente o seu rexeitamento á modificación da Lei de Patrimonio. E por todo isto exposto, o Grupo Municipal do BNG quere conseguir o apoio desta adopción de acordo. Solicitar a Xunta de Galiza a retirada da modificación de Lei do Patrimonio Cultural de Galiza que se recolle na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do ano 26, facultar a Alcaldía para tomar cantas medidas sexan necesarias para dar cumprimento a estes acordos e dar traslado desta moción a todas as forzas políticas representadas no Parlamento galego. Sí, para contextualizar isto pedimos resposta á Xunta de Galicia e daquela voulle dar voz ao que nos transmite a Xunta de maneira resumida e o máis breve posible dentro do que cabe. A Xunta de Galicia traballa cada día co foco posto nas necesidades dos concellos e dos cidadáns, realizando unha aposta firme por simplificar a burocracia e axilizar os trámites da administración, facendo que calquera cidadán que se achega a ela poida atopar uns procedementos máis rápidos e máis sinxelos. Neste senso, un dos problemas que viña acusando esta demora de procedementos viña pola tramitación de que había máis de 30.000 expedientes por ano que levaban unha espera de entre 6 e 12 meses por procedemento. Por iso, o Goberno galego impulsou a modificación da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, dando resposta a unha demanda histórica de administración local. Así, suprímese a necesidade de autorización por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural en determinadas actuacións, como renovación de baixantes e outros elementos complementarios de cubertas, se mantén a solución formal e constructiva xa existente. En outros casos non terán que pedir permiso nin á Xunta nin aos concellos, o que permitiría unha mellora na xestión e reducción do tempo de espera nos trámites, xa que até agora a Xunta era a única administración autonómica que informaba sobre os bens de diferentes grados de protección en todo o territorio. A reforma en tres eixos: supresión da necesidade de autorización previa por parte da Consellería de Cultura nas intervencións en bens catalogados con protección estrutural e ambiental, pasando a ser os concellos os que poderan a autorización e a intervención. Punto número 2, clarificación, homoxeneización dos criterios nos camiños de Santiago catalogados e a súa contorna protexida, suprimindo a necesidade de autorización por parte da Consellería, pasando a ser valoradas polos concellos. Con requisitos de municipios de máis de 50.000 habitantes e que as intervencións non afecten ao trazado aos bens estruturais ou ás parcelas colindantes. E punto número 3, axilización dos trámites para as tarefas forestais, deixando de precisar autorización para tarefas de silvicultura e sustituindo o permiso da Consellería por unha declaración responsable nas cortas de arboredo cando afecten só a bens. Cabe destacar que no caso de territorio histórico do Camiño, elementos BIC ou protección integral, continuará sendo totalmente necesaria a autorización da Xunta. Con estes cambios, a Xunta de Galicia trata de adaptar, axilizar e simplificar a burocracia nos procedementos. Hai varias mentiras que defende a oposición. A lei foi modificada sen debate nin participación social, é falso. A Xunta de Galicia presentou ante todos os alcaldes, concelleiros e técnicos de Galicia estas modificacións con reunións en todas as provincias. Mais adiante estas medidas foron debatidas no Parlamento de Galicia e finalmente aprobadas. O silencio administrativo positivo deixa os bens culturais nunha situación de vulnerabilidade, é falso. O Real Decreto Legislativo 7/2015 do 30 de outubro
da Lei do Solo de Galicia establece que en ningún caso entenderánse adquiridas por silencio administrativo facultades ou dereitos que contraveñen a ordenación territorial ou urbanística, o que implica que non se poderá obter por silencio administrativo licencias que vulneren o establecido na Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. Os cambios supoñen riscos evidentes para a conservación do patrimonio histórico? Falso. As modificacións na lei non supoñen ningunha reducción das normas de protección, seguen sendo as mesmas, aínda así os concellos non poden ser considerados como entidades incapaces ou menores. Tamén traballan pola protección do patrimonio. A modificación supón unha transferencia de funcións decisorias aos concellos. É falso. Non se pode entender como unha atribución de novas competencias aos concellos, posto que xa viñan emitindo licencias urbanísticas nas intervencións sobre os inmobles catalogados de acordo coa Lei do Solo. As administracións desprotexen o patrimonio, é falso, todas as administracións teñen a obriga de velar pola protección do patrimonio. Esta tarefa debe ser conscientemente asumida por todos. E, por último, as modificacións poñen en risco a protección do Camiño de Santiago. É falso, suprímese a necesidade de adaptación do planteamento municipal ás previsións do plan territorial integrado dos Camiños de Santiago para que os concellos estean habilitados para autorizar as intervencións que se realicen no seu ámbito. E deste xeito concreto, introdúcese unha listaxe de usos, actividades e intervencións compatibles coa protección dos camiños. Ben, bueno, eu primeiro gustaríame sinalar o filibusterismo que é legal de usar a lei de acompañamento dos orzamentos para aprobar inmiscuído niso e para que quede aí diluído cuestións deste tipo. Porque iso o que acaba provocando é que non se debata profundamente a nivel autonómico disto. Por qué? Porque vai aí no medio dos orzamentos. E os orzamentos é un mar, é un mundo. Ao final é unha proposta de país. E claro, iso sería como a que eu esperara para a modificación da ordenanza que se fixo hoxe, se me habilitara a norma para facelo, a aprobación dos orzamentos e integralo aí no medio. Pois, lóxicamente, quedaría moi diluído. Pasa todo aos concellos, excepto os BIC, excepto os bens de interese cultural. Todo o demais vai no ter que atender os concellos. Eu non nego que poida haber retraso sobre ese texto que liu Marta, non nego que poida haber un retraso e que os expedientes teñan demoras de 6 a 12 meses, pode ser posible, pero que non quepa dúbida dunha cousa. Concedendo esta competencia sin fondos, con carga de traballo que xa hai nos concellos, sin tasa de reposición, porque eu son o único presidente dunha administración que, aunque o decida unilateralmente, que se fora o caso, que non quere decir que o queira decidir, non podería aumentar o persoal. Teño unha tasa de reposición que me limita, pero, sin embargo, cada vez as cargas e as competencias son maiores. Polo tanto, o que hai que facer é poñer máis medios cando hai un problema de demora. É poñer máis medios quen pode facelo. É quen ten as competencias, que neste caso é a Xunta de Galicia, non trasladarnos o problema. Porque está unha pataca quente que temos aí, é que a trasladamos, e que ademais forma parte dunha estrategia de ir cargando aos concellos de máis competencias, sin darlle fondos, e desde os concellos que non se faga política. Por que é tan difícil defender esta cuestión a nivel municipal? Oye, porque os alcaldes e os gobernos locales temos os altavoces que temos. Xa os alcaldes das grandes cidades teñen os altavoces que teñen. Xa non digamos os dos povos. E, ademais, hai outro problema. As veciñas e os veciños, cando entran pola porta cunha determinada problemática, non veñen preguntando, nin veñen duvidando cal é a administración que se ten que facer cargo. Entran pola porta e teñen o problema. E o que está preto, o que está ao lado, é sempre o que ten que facerse cargo. Dun modo ou do outro, trasladará-o. Pero o cargo tense que facer, porque, lóxicamente, non vai deixar que marche pola porta sen ter unha folla de ruta clara. Hai moitísimos problemas que non son do eido local que un ten que atender. Pero, claro, xa cando os trasladan directamente e non tes fondos para poder atendelos, estás nun problema. É un problema que é moi difícil de reivindicar, porque o veciño, se ten o problema solucionado, está contento. Fago a administración que faga. É moi difícil tamén porque a nivel mediático, lóxicamente, temos as limitacións que temos. E cal é a estrategia? A estrategia é que desde os municipios non se faga política, incluídos do PP. Porque para facer política se chega ben a Xunta.
xa chegan ben eles. Entonces, necesitan que sobrevivamos, necesitan que respiremos, que teñamos algo de oxígeno, pero co mínimo. E nós estar po feo e outros estar po bonito. Di aquí o BNG que non se trata dunha reforma para mellorar a xestión, axilizar os trámites e reforzar a implicación dos concellos na protección do patrimonio cultural. Do que se trata é do que eu acabo de definir, porque ademais é algo que vai totalmente acorde coas cuestións que están pasando, cunha cuestión de perda de fondos en base ás competencias que nos están atribuindo. Por exemplo, no Servicio de Saúde no Fogar é unha competencia prestadora a que temos, pero a financiadora ven da Xunta de Galicia. Que agora di que o Estado lle deba cartos, moi ben, que llos reclame. Eu, cando vin que subiu o Estado, por exemplo, de 5 a 7 euros esa aportación, non vin que se traducira en ningunha mellora para o propio Concello. Agora vense de aprobar co FEGAN unha mellora que pasa de 12 a 16 euros, que por o ano serán 17, e no seguinte 18 euros hora, pero estáse licitando en 22, 23, en algúns sitios 25 e ata 30, ao longo de Galicia. E a competencia financiadora é da outra administración. De feito, hai moitas comunidades autónomas en España que está pagando íntegramente a propia comunidade autónoma. Non o están facendo os concellos. E simplemente o poño como un exemplo de que isto, lóxicamente, hai que enmarcalo como ese problema de que nos dan o traballo, pero non nos dan os fondos para facernos cargo del. E despois a gran responsabilidade que supón, porque o patrimonio, non me acordo agora, pero eu creo que está protegido polo artigo, poderase contrastar despois, 46 da Constitución Española. E cando ti incumples co patrimonio, iso ten as consecuencias legales, porque, lóxicamente, ti romper unha plaqueta da acera podese repoñer. Pero unha cuestión, cando está catalogada en patrimonio, é porque ten un valor. E ter que nós controlar e fiscalizar esa cuestión, desde logo, pareceme excesivo. Di aquí, quen se verá afectado será o patrimonio, por extensión o conxunto da cidadanía, sen dúbida. Oxalá todos os que estamos aquí poidamos velos, e oxalá non fora así. Pero o deterioro que vai vivir o patrimonio en Galicia de 10 ou 15 anos, manténdose esta cuestión, se o pulmón económico para os concellos no que ten que ver co que destina, co que consigna as outras administracións, non mellora, vai ser enorme. Eso non é o tempo. Despois, outro detalle. O silencio administrativo vaise considerar autorizado. Que ese é outro risco tremendo. Un silencio administrativo durante 3 meses vaise considerar autorizado. Co cal, nese sentido, patente de corso no caso de que batas con un concello que por determinadas cuestións urbanísticas e destes eidos estea moi cargado de traballo. Iso é unha desprotección indiscutible. Entonces, pois, é algo que vai un pouco na liña que antes decía, é que non é partidista, ademais. Non é unha cuestión partidista. Estou convencido, e reflictes en decisións que se tomaron, como, por exemplo, o Concello de Arteixo non fai moito, que pediu que se lle fixera cargo a Xunta do Servicio de Saúde no Fogar, e o Goberno do Partido Popular, de que é unha estrategia de pisar a outra administración sin concederlle os fondos. Nunha estrategia que xa está derivando en que a FEGAM sinale no último ano xa en máis de 700 millóns de euros o diñeiro que a Xunta lle debeda aos concellos ao longo do territorio galego ao cabo dun ano. E sobre iso, pois, poderíamos estendernos moito máis, pero non é a materia que nos ocupa, máis alá de que, para min, o marco desta moción que hoxe presenta o Bloque Nacionalista Galego é un paso máis, é unha liña máis nese enfoque estratégico que levamos sufrido en moitas ocasións e que, ademais, ao igual que as obras, tampouco quero insistir, porque os exemplos, Fondo de Cooperación Local e outros moitos, xa os fomos citando a miúdo. Ben, vamos a ver, por parte do BNG. O Partido Popular é o number one sempre en delegar as patacas quentes ao resto das administracións públicas. Podemos falar da política forestal, podemos falar tamén dos servizos sociais
e tamén, neste caso, do patrimonio cultural galego. Porque, entre outras cuestións, na enumeración que acaba de facer a nosa compañeira Marta, non di que non vai facer falla a autorización. Di que a autorización a vai conceder o Concello. Entón, para un veciño é exactamente o mesmo. Exactamente igual. E despois, en todo caso, que tamén o decía agora o señor alcalde, se resulta que hai que axilizar certas cuestións, non é máis doado que contratar xente para as dependencias de patrimonio e acelerar eses procesos. Porque, entre outras cuestións, mire, dotar a un concello desta lei é un pouco problemático. Entre outras cuestións, porque os concellos, debido á cantidade de obras que fan, son dos primeiros destrutores do patrimonio cultural galego, por desgraza. Entonces, a min que me aclare agora o Partido Popular que un dos maiores causantes dos destrozos do patrimonio galego lle imos otorgar que den eles as licencias. Porque, vamos, eso xa é repanocha. Pero eu xa do Partido Popular xa me espero absolutamente de todo. De todo. E moito máis deste Partido Popular actual que estamos, por desgraza, a vivir. Entón, polo tanto, se xamos un pouco coherentes e incluso compañeiros e compañeras do Partido Popular que sei que son coherentes, que sigan sendo coherentes e deixen esas cuestións absurdas como esta cuestión de pasar a pataca quente de patrimonio aos concellos. Por favor, sexamos un pouco serios, Querido compañeiro, molesteime en ler o dossier que nos facilitou a Xunta da reforma da lei e, baixo o meu criterio, a Xunta si defende o patrimonio con firmeza. O patrimonio non é dun partido, é de todos. E digo isto porque a verdade é que, cando lín na prensa todo este alarmismo que se formou ao redor desta nova modificación da lei por parte da oposición, pois molesteime en ver os plenos de Monforte de Lemos, do Grove, da Laracha, e viñase dicindo que había unha desprotección total, que a Xunta eliminaba o control no 90%. E, ademais, tamén se chega a decir que a Xunta quere liquidar a identidade cultural de Galicia. E, sinceramente, pareceme alarmante os discursos destes partidos neste eido. Non se pode instalar ese relato como se aquí estivese en xogo a nosa identidade por defecto. No que decía o señor alcalde do silencio administrativo, a Xunta xustifica que este silencio administrativo positivo deixa os bens culturais nunha situación de vulnerabilidade, negando completamente esta afirmación. O que di é que hai unha legislación da Lei do Solo 7/2015 que mencionei antes, que en ningún caso se entende adquirida por silencio administrativo facultables ou dereitos que contraveñan a ordenación territorial ou urbanística. Que isto implica que por haber silencio administrativo non se conceden de forma automática licencias. É que un veciño non lle arregle nada que o Concello asuma esta autorización ou a Xunta, sí, porque se hai tanta espera na Xunta, enténdese que cando pasa ao Concello a espera será menor. A realidade desta moción parte dun enfoque completamente alarmista que non se corresponde co cambio real. Non se elimina a protección, o que se fai é axilizar e ordenar os trámites. Porque, repito, que alegan que había miles de expedientes á espera de meses. O que é menor vaise simplificar e o patrimonio sensible e as figuras de máxima protección seguen tendo control e autorización da Xunta. Se queremos ser útiles, temos que centrar no importante. Sí que dou a razón en que hai que pedir máis coordinación e apoio técnico ás administracións que sexan competentes para darlle ao Concello esta axuda, pero sen vender isto como se fora unha barra libre, porque non o é. Creemos que hai que apostar por protexer con rigor e xestionar con sentido común cuestións tan importantes como o patrimonio. Vamos a ver, eu volvo a recalcar unha cuestión que dixen antes, volvo a incidir. Por desgraza, un dos maiores problemáticas que hai co patrimonio son feitos polos concellos. Por cantidade de obras que se fan, por abrir pistas, isto, lo outro e tal e cual, e por non estar ben catalogados. Entón, polo tanto, vostede que lle quere? Dar as chaves da cárcere aos presos ou que me está falando? De que me está falando vostede?
Porque este Concello, mismamente, ten feito tropelerías no patrimonio. Entón, polo tanto, vamos dar agora as competencias aos concellos. Pois isto xa é o colmo. E, sinceramente, se hai miles de expedientes atrasados, que contraten xente, que hai moita xente no paro, por favor. Ben, home, que se vexan plenos onde o PSOE e o BNG critiquen isto, pois é previsible, está claro que o van criticar. Pero se a resposta é ler o dossier que presenta o PP, que é quen goberna a Xunta de Galicia, que é quen impulsa este tema, pois lóxicamente é normal que calquera postura que non vai por ese eido se considere fora de lugar. Iso é obvio. Lendo o papel, resulta que é totalmente injusto o que decían os outros. Home, lendo o papel deles, pero vivindo a realidade do día a día, claramente non é así, porque o triste destas cuestións, e levámoslo vivindo, é que a TVG, que ataca as súas historias, os problemas de eido autonómico, o bonito, está por un lado. Pero despois, cando hai que responder estas mocións, é certo que mandan cada melón a nivel local para defender esa cuestión, mandan cada contraargumentario. Por qué? Porque é indefendible. E ás veces hai que ser capaces de entender cando algo é indefendible, porque a min, resposta para a moción do BNG tamén me manda o partido. E non se me ocurre lela. Por qué? Porque eu vexo isto desde un enfoque local e de interese da xente que ao final abre a porta da tua casa e vela enfrente. Pero respostas, os partidos e argumentarios e contraargumentarios sempre mandan. A espera que nos concellos que vai ser maior, sin duda, home. Pero ademais xa nos vai causar un retraso en urbanismo, porque se temos que atender a patrimonio e desatendemos o urbanismo tampouco está ben. E se non che dan máis fondos para meter máis personal, e se tes unha taxa de reposición que te restrinja ao extremo, pois temos un problema global importantísimo, importantísimo. Pero ademais hai que ir ao que di o acordo, porque ao final o que se vota aquí é o que di o acordo. O acordo tampouco está acusando aquí a ninguén de que sexa un terrorista patrimonial ou que vai a facer algo que sexa a fin do mundo. Di solicitar á Xunta de Galicia a retirada da modificación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galicia que se recolle na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2026. Facultarme a min para tomar cantas medidas sexan necesarias para dar cumprimento a este acordo, que é o de sempre. É dar traslado desta moción a todas as forzas políticas representadas no Parlamento galego. Creo que o Bloque Nacionalista Galego, nese sentido, hoxe, tampouco presenta nada tan revolucionario. E miren, o silencio administrativo é unha figura que, lóxicamente, sempre implica autorización. Sempre. Por iso existe. Pero, oye, no tema do patrimonio, que ti poidas contravir a lei, pois non se controla. Por qué? Porque esa responsabilidade a quen lle pasa? Ao que executa a obra. Ao cidadán. Silencio administrativo xa en urbanismo en moitas cuestións. Presentase unha memoria técnica aquí dentro do Concello e se non responde podese dar por autorizado. Cando é unha comunicación previa. Lóxicamente, se despois lle faz o pallote encima ao veciño, o problema legal valo ter ti. Home, sí. Así calquera pode entendelo. Pero as autorizacións, que se dá por autorizado, claro que é o silencio administrativo non vai incumplir a lei, porque autorizado é aquilo que cumple a lei. Na cumpliches, problema teu. Problema teu. E a ver como temos nós capacidade para responder a todos estes expedientes, que vai ser unha aliada importante. Porque retrasos en urbanismo sempre os hai. Ás veces pois será porque o traballo non dá para máis, outras veces tamén se mandan requerimentos que obviamente tardan en contestarse, pero isto abre un melón importante. É unha desprotección trascendental, diga o documento o que diga. Porque a mí xa me dá pena tamén que ao final que instan a un a obligar o indefendible. Porque a mí se me piden que defendo o indefendible, e creo que o teño demostrado, non defendo. Xa, pese a ser membro da Executiva Galega, ben as mocións que presento, tamén porque moitas veces hai moitas cuestións que nos abarcan e que hai que atender. Non só iso. Lóxicamente, pois eu teño que atender os rogos e preguntas e foron presentados onte, ao igual que a todos os demais puntos, e teño máis que facer.
Pero, oye, ao final tamén temos que ter un criterio que vexa máis alá do que nos envíen. Porque senón, a min que alguén me explique porque por primeira vez na historia, durante o ano 2025, a Deputación Provincial da Coruña entregou máis diñeiro aos concellos, que son 93, que a Xunta de Galicia aos 313, por dinámicas deste tipo, por unha sobrecarga que estamos asumindo. Que ao veciño tampouco lle importa moito. Están nos oindo todos. Por qué? Porque o veciño quere que se lle resolva o problema. Dalle igual que sea a Xunta ou que sea o Concello. Pero hai unha lei de administración local, hai un regulamento xurídico, unha serie de normativa que ven en cascada e que é importante nese sentido. É que se está usando dun modo abusivo e nos están sobrecargando. De aí que, últimamente, pois, se anunciara tamén a intención de moitos concellos agruparse, articularase de algún modo para posiblemente ir a un contencioso no tema do servicio de axuda no fogar. Por qué? Porque nos está afogando económicamente. Facerse cargo dunha cuestión que non é da túa competencia, que está ben, que si é competencia prestadora, pero non a financiadora que non xa estean financiando ao 100%. O Fondo de Cooperación Local tamén, bloqueado, como antes decía, dende o ano 2013, pode ser, se non me equivoco. Bueno, bloqueado un canto que ten que ver cos criterios e obxectivos. Nos obxectivos si foi vivindo modificacións. Isto é algo que vai na línea deso, da que vostedes non teñen culpa, desde logo, os membros do Partido Popular de Cerceda, é lógico que se manden esas instancias para defender o que moitas veces é tamén indefendible en certa medida. E nada máis, nós si anticipar que vamos a votar a favor desta moción e que se traslade ao Parlamento e que cunda o sentido común. Se ben, teño pouca esperanza. Votamos a urxencia, votos a favor, 12, e votamos neste caso o punto da moción, votos a favor, 10, e abstencións, votos en contra, 2. Queda en consecuencia aprobado. Pasamos agora á parte de rogos e preguntas. Empezamos os rogos con un sobre a bonificación do imposto de vehículos para coches eléctricos e híbridos. Unha pequena exposición de motivos. Nos últimos anos estás a producir un cambio progresivo cara a vehículos máis respetuosos co medio ambiente, como son os vehículos eléctricos e híbridos, que contaminan menos, fan menos ruído e contribúen a mellorar a calidade do aire nas vilas e cidades. Moitos concellos da nosa contorna, como a Coruña, Oleiros, Carballo ou Santiago, xa teñen aprobadas bonificacións do imposto de vehículos para este tipo de coches, co obxectivo de incentivar a mobilidade sostible e facilitar que as veciñas e veciños poidan facer unha transición progresiva cara a modelos máis eficientes. Aínda que estas bonificacións supoñen unha pequena reducción de ingresos municipais, na práctica o impacto económico é moi reducido, xa que os vehículos eléctricos e híbridos seguen sendo unha porcentaxe moi pequena do parque móvil total. Pola contra, os beneficios para o concello son importantes. Mellora ambiental, menos contaminación e menos ruído, especialmente no núcleo urbano, aforro indirecto en gasto público, menos presión ambiental e sanitaria no medio prazo, acceso a máis subvencións e fondos públicos. Os concellos que aplican políticas de mobilidade sostible teñen mellor posición para optar a fondos europeos, estatais e da Xunta, Next Generation, IDAE, programas de mobilidade, etc. Mellora da imaxe do concello, Cerceda como concello moderno, sostible e comprometido co futuro, atracción de poboación e actividade económica. Cada vez máis persoas valoran vivir en municipios con políticas ambientais activas. Ao mesmo tempo, os beneficios para a veciñanza tamén son claros. Aforro directo no imposto para quen aposte por un vehículo eléctrico ou híbrido, incentivo económico para cambiar a vehículos menos contaminantes, e mellora da calidade de vida, menos ruído, menos fumes e un entorno máis saudable. En resumo, non se trata dun gasto, senón dun investimento estratégico, con retorno ambiental, social e económico para Cerceda. Por todo o anterior, rógase ao Goberno municipal que estudie a posibilidade de modificar a ordenanza fiscal do imposto de vehículos para introducir bonificacións para vehículos eléctricos e híbridos, dentro das marxes que permite a lei. Que se elabore unha proposta concreta de porcentaxes e duración das bonificacións, tomando como referencia outros concellos da comarca e da provincia.
3. Que se presente un informe económico sobre o impacto real da medida e as vantaxes en termos de acceso a subvencións e políticas de mobilidade sostible, co obxectivo de que Cerceda non quede atrás e poida avanzar cara a un modelo de mobilidade máis moderno, máis sostible e máis beneficioso para toda a veciñanza. Ben, se o Concello de Cerceda ten asistido con éxito as subvencións de mobilidade, sobre todo que veñen de Europa, é porque ten un plan de mobilidade urbana sostible, aprobado dende fai anos, a través do cal nos presentamos a ese tipo de subvencións. Os vehículos de máis de 25 anos, que non é o caso, máis ben case vai a contracorrente do que estamos falando, teñen unha bonificación do 50%. Temos tamén unha exención total aos vehículos de persoas con mobilidade reducida. E a intención deste goberno municipal, e témolo falado en moitas ocasións, non se vai meter no orzamento do 26, sobre todo porque teria que estar aprobado previamente para que entre en vigor o 1 de enero do ano seguinte. É bonificar ata un 50% eléctricos e híbridos. A lei permite ata un 75%. A nosa idea, tiñámoslo calculado, era un custo, se non recordo, para as arcas municipais aproximadamente de 20.000 euros, incorporando tamén outra medida que vos vou falar agora. Entonces, a nosa idea é esa, ao igual que facer unha exención aos vehículos históricos, aos vehículos catalogados como históricos, que é certo que son máis contaminantes, pero, bueno, noutro orde de temas tamén están vencellados con estas bonificacións. Despois, sobre o tema da electrolinera, como me gusta chamarlle, xa os comentei antes, porque o comentaron no punto do pos, que había, pois que temos neste momento o proxecto de sacar a concesión uns espacios para iso, en principio, cando menos garantizado, entre comillas, na zona do parque acuático, esa é a nosa idea, e sobre o demais, decirlles que sí, que nós que xa viñamos valorando tamén facer esa bonificación e tamén unha exención nos históricos. Paralelamente, a manter a bonificación dun 50% nos vehículos de máis de 25 anos e manter a exención para as persoas con mobilidade reducida. Na actualidade, a visibilidade digital é fundamental para a supervivencia e crecemento do comercio local. Moitos pequenos negocios de Cerceda non dispoñen de medios propios nin coñecementos técnicos para manter presencia digital, o que os deixa en desvantaxe fronte ás superficies grandes ou plataformas externas. Moitos concellos da contorna contan xa con plataformas municipais ou apartado webs específicos onde se recollen todos os negocios locais, facilitando á veciñanza e ás persoas visitantes información básica como localización, horarios, servicios ou datos de contacto. Unha ferramenta deste tipo permitiría dar visibilidade real ao comercio local, facilitar o consumo de proximidade e proxectar unha imaxe moderna e organizada do tecido económico de Cerceda. Por todo o anterior, rógase ao Goberno municipal que se estude a creación dunha plataforma digital ou apartado específico dentro da web que recolla todos os negocios, que este espazo inclúa información básica e accesible para cada establecemento e que se utilice tamén como ferramenta de difusión a través das redes sociais. Ben, nós o que fixemos no seu día, unha iniciativa nosa, tampouco nego que foi a partir dunha empresa que nos trouxo unha proposta, foi mobilizar a toda a mancomunidade de concellos da comarca de Ordes, os 7, para facer unha plataforma digital ao uso e de máximo nivel para os negocios dos concellos. Incluso houbera unha comida, a partir da cal se empezara a vertebrar todo. Non me recordo agora se finalmente se declinou, eu creo que non. Chegouse a solicitar a subvención e non fora concedida. Despois, é certo que o comercio daqui ten unhas certas limitacións que son innegables. Por un lado está esa parte de internet, que a xente compra moito por internet, e despois xa hai, digamos que, distribuición de internet moi profesionalizada ao uso. E por outra banda, tamén a cuestión do desprazamento, porque este concello, para o tema dos traballos, para o tema da industria, ten a sorte de estar ben localizado, iso é moi favorable, que dúbida cabe, pero tamén é certo que é tremendamente fácil vivir aquí e comprar fora. Tremendamente fácil. E iso tamén é, en certa medida, limitante. Nós, no seu día, fixéramos unha proposta ambiciosa para integralos a todos. Despois, a ADL tamén nos pasou unha serie de datos
ao respecto desto, ela estivo facendo unha revisión nos concellos da volta, non nega que poida haber máis, pero atopou algo moi semellante no Concello de Frades, únicamente, nesa páxina web, pode haber máis, e dixo tamén que, bueno, que aquí que se estivera dando formación para que os negocios poidan ter recursos propios para ter presencia digital. E dicía, tamén consideramos que sería boa idea contar cunha plataforma comercial onde as empresas deste tipo poidan ofrecer a vender os seus produtos e servizos. Algúnha vez falouse deste tema, que é o que eu dicía, pero ineludiblemente ten que pasar por ser un proxecto mancomunado e iso conleva a súa complicación. Nós, desde logo, pois unha vez máis, daremos traslado a esta cuestión, intentaremos facer algo mancomunado, se ben se pode estudiar, pois, e ver o que se fai en Frades, que, lóxicamente, eu vino hoxe, non tuvemos tempo, non? Pero vamos a tratar de volver a impulsar algo así, habrá tamén, e evidentemente, que estudiar as liñas de subvencións que vai haber para o uso, que poida haber que se poidan aproveitar. O Viveiro de Empresas de Cerceda presta axuda puntual a persoas emprendedoras, pero consideramos que esta asistencia resulta ás veces insuficiente e irregular para quen decide iniciar unha actividade económica no noso concello. Emprender supón asumir riscos económicos, burocráticos e persoais, especialmente no ámbito rural. Por iso, moitos concellos apostan por servicios municipais estables de apoio integral, acompañando as persoas emprendedoras dende a idea inicial ata a posta en marcha efectiva do negocio. Por todo o anterior, rógase ao Goberno municipal que se impulse un servicio municipal de apoio integral ao emprendemento, complementario ao viveiro de empresas, ou que este se mellore, que este servizo inclúa asesoramento continuo en trámites, licencias, subvencións e posta en marcha, que o Concello actúe como facilitador activo e non só como apoio puntual para quen queira emprender en Cerceda. Ben, sobre o viveiro de empresas, que pode ser todo insuficiente que sexa, pero, bueno, nese sentido, hai esta frase de camiñar a ombreiros de xigantes, houve determinados temas que foron aprobados dentro do Concello e que están funcionando, que sempre se pode mellorar, sí, que non é o que toca propoñer, porque xa o hai, tamén, pero, desde logo, poñer en valor o papel que xoga o viveiro de empresas para o emprendemento en Cerceda. É certo que, nun primeiro momento, pode ser un atractivo, e despois, como pasa en casa todo o que se aproba dentro da administración, pasa a ser unha obriga. Un atractivo ao primeiro día. Agora mesmo que é unha obriga, unha responsabilidade que temos aí e que temos que ter cuidada da mellor maneira posible. O Concello de Cerceda, a través do convenio coa Cámara de Comercio, que se ten falado aquí dese tema, semanalmente, todos os mércores, ten un servicio de apoio ao emprendedor. Iso sí que me gustaría recalcalo. E despois, facer referencia tamén neste caso ao texto que nos envía ao uso a Axente de Desenvolvemento Local, que di que a maiores diso, dentro do Servizo de Promoción Económica do Concello, prestase orientación e derivación aos departamentos de Medio Ambiente e Urbanismo cando o proxecto require, e aos organismos competentes para os diferentes trámites. O servizo integral que expoñen presta a Xunta de Galicia a través dos polos de emprendemento. Cal é o problema? Que o que lle corresponde a Cerceda ten a súa ubicación en Melide. Entón, eu o que trataría tamén é, incluso sería un bo obxecto para unha moción, de derivarlle á Xunta de Galicia que faga máis polos de emprendemento deste tipo, porque hai 3 en toda a provincia. Melide, Coristanco e Ferrol. Sería moi favorecedor tamén nese sentido que nos apoyen e que fagan un polo de emprendemento, porque, lóxicamente, teñen que poñer medios e teñen que poñer inversión, porque, ademais, a Xunta asume a competencia e vende un proxecto que, de momento, pois, non está funcionando e ao rogo, en certa medida, tamén me remito. Pero iso non quita o que antes decía, o servizo de apoio ao emprendedor que se ven prestando e tamén o papel que xoga o viveiro e o propio personal municipal aquí, como ben citaba no texto da ADL. A apertura dun novo negocio supón un esforzo económico considerable nos primeiros anos, cando os ingresos aínda non están consolidados. Moitos concellos aplican bonificacións fiscais temporais co obxectivo de facilitar o arranque da actividade e fomentar a creación de emprego local.
Estas medidas non teñen un gran impacto negativo nas arcas municipais e, pola contra, contribúen a dinamizar a economía e fixar poboación. Por todo o anterior, rogase ao Goberno que se estude a aplicación de bonificacións fiscais temporais para novos negocios, especialmente nos primeiros anos de actividade, que estas bonificacións poidan afectar a tasas municipais, ICI ou outros impostos dentro das marxes legais e que se elabore un informe comparativo con outros concellos da contorna que xa aplican este tipo de medidas en caso de dúbida. Vamos a ver, este rogo no seu plantexamento non fala do que dende o Concello xa está aprobado. Quero dicir, aquí di, moitos concellos aplican bonificacións fiscais temporais co obxectivo de facilitar o arranque da actividade e fomentar a creación de emprego local. Evidentemente, sempre se pode facer máis, bonificar máis e incluso aprobar unha exención, que non vai ser o caso, porque tamén temos que obter recursos. Pero o Concello ten aprobada unha bonificación, e leva en vigor moito tempo, anos, do 50% no IAE dos negocios que aquí comecen nos 5 primeiros anos de existencia. Unha bonificación do 50% do IAE nos 5 primeiros anos de existencia. Despois, os tributos que hai, todo o mundo os coñece. Quero dicir, está o vicio, que non lle tocamos, ao vicio, pero, bueno, moitos locales tamén son preexistentes, está a tasa, está a basura, está o imposto de vehículos, non sei se podría articular algo por aí, pero eu creo que é bastante tamén xenerosa e atractiva a medida que temos aquí e que xa anticipo tamén, que se a saúde económica do Concello nos permite, porque sempre hai que ter os ollos postos niso, pois nós manterémola, sin dúbida alguna. E, por último, a existencia de tantos baixos valeiros comerciais supón unha perda de oportunidades económicas e unha imaxe de inactividade para o municipio. Ao mesmo tempo, moitas persoas con ideas de negocio non se deciden a emprender polo elevado custo inicial de alugueiro e o risco que isto supón. Un programa municipal de subvención parcial e temporal de alugueiro permitiría reducir ese risco inicial, favorecer a ocupación de locais valeiros na nosa vila e revitalizar os núcleos urbanos e parroquias. Por todo o anterior, rógase que se estude a creación dun programa municipal de apoio ao alugueiro, que este programa contemple a subvención parcial do alugueiro durante un período inicial e que se establezcan criterios claros e obxectivos para garantir que a axuda chegue a proxectos viables e comprometidos co Concello. Ben, cando eu comecei do Concelleiro, era o alcalde Pepe Liñares, eu viña cunha idea, a vida conta da situación que había no casco urbano do Cerceda, que non era a mesma que hai hoxe, que era a subvención do alugueiro barato. Era unha das ideas que eu cheguei á política. Duroume medio mes. Era algo básico, como a vivenda. Non os negocios que, lóxicamente, xa teñen unha dinámica de mercado. Eu creo que Cerceda, se quer emprender, máis alá do que van ser o establecemento da estrategia industrial que hai, que non cabe dúbida que hai, e do emprego de calidade que hai, tamén ten que querer emprender. Ten que querer emprender máis alá das cuñas que dentro da administración se poidan meter. Por qué? Porque o mercado demostra-nos sempre a longo prazo que a súa dinámica é a que marca a diferencia en calquera cuestión que teña a economía de por medio. E isto tamén conleva, pois, lóxicamente, unha serie de dificultades burocráticas e tamén conleva, pois, transferir fondos a esa cuestión. Vale, ten un custo, o sea, tería un custo importante. Nós facemos un apoio social importante nas actividades culturais e deportivas, subvencións ao deporte, investimento que é o que antes falábamos, un despliegue de servicios sociales que está aí, e, oye, require diñeiro poder facelo. Require moito diñeiro. Entón, eu o que lles diría é que, como esta é unha cuestión de gastos e de ingresos, aproveitando ese debate orzamentario, que sen dúbida pois teremos e que agardemos que sexa en febreiro, que nos digan un pouco cal é o modelo, non o desaproveiten, dígannos que serie deste tipo de cuestións queren plantexar como iniciativa e como plantearían tamén a sostenibilidade económica das mesmas. Eu agora mesmo, a vida conta de que isto vivo a diario e de que sei como funcionan as administracións, dígollelo, e ademais digo xa con máis prudencia que nunca, porque me gusta decir as cousas dun modo que se entenda sempre que hai un respeto máximo que sempre o hai. Ningún alcalde dun concello como este plantearía isto. Créanme, ningún alcalde dun concello como este, salvo que teña unha dinámica comercial
moi singular, plantearía esta cuestión. Ben, seguimos coas preguntas. A primeira é relativa ás medidas de prevención contra incendios. Nun pleno anterior, o PP de Cerceda plantexou un rogo para que se inicien as medidas de prevención contra incendios. O señor alcalde dixo que lle parecía ben e que tomaban nota. A pregunta é se poden indicar as medidas iniciadas. Ben, en base ao rogo que houve xa no seu día nun pleno ordinario, nós tamén o que dixemos é que lle trasladaríamos á Xunta de Galicia a pertinencia de tramitar con máis celeridade todas estas cuestións da loita contra incendios, sobre todo a vida conta do que sucediu no último verán. De momento non adiantaron nada. Miren, estáse planificando a revisión das parcelas das faixas secundarias e núcleos de cara a adiantar a campaña de requerimentos que, segundo a Xunta, finaliza o 31 de maio. Pero isto é o que facemos sempre, todos os anos. E, segundo a Xunta, sigue rematando o 31 de maio, non adelantou nada. Estamos tramitando a adhesión ao novo convenio con SEAGA. Vostedes teránme escoitado neste mandato, e incluso no anterior, falar dese convenio, que é o que xa fixemos sempre. É que supón unha gran carga de traballo á administración. Eu nunca vin colas, nin sequera que as excursións de Catrina. Vin colas no Concello de Cerceda, como cando empezaron as notificacións das cortas nas parcelas, que foi algo que nos afectou ao noso Concello e tamén a outros moitos. E concellos tuven que pedir para administrar iso unha vez máis, fannos cargo dunhas competencias para os cales non temos fondos económicos transferidos. Pero nós, ainda así, aderímonos ao convenio con SEAGA. Fixámoslo sempre e seguiremoslo facendo. E despois estánse facendo tamén expedientes de modificación das faixas de protección de incendios, que se están actualizando por iniciativa municipal, que é outro labor no cal nos enfocamos sempre máis alá do que é a nosa competencia, pero que é de relevancia. Ademais, ben vemos o que hai, temos que intentar, na medida do posible, arrimar ao ombreiro en favor desta cuestión. Sobre as propostas de mellora estética nos centros urbanos de Cerceda e a Silva, o señor alcalde o que dixo foi que hai 2 expedientes de ruína iniciados. A pregunta é se podería informar sobre o estado de ambos expedientes. Vamos a ver. Hai unha que ten licencia para demolición. Descoñezo a día de hoxe cal é a situación de herdanza desa vivenda por determinadas cuestións. Descoñezo. E hai outra, que está no campo da feira, que está o informe feito e non se notificou nada. E digo aquí abertamente, non se notificou nada de momento porque están en conversas comigo tamén por casuísticas particulares. Hai moitos propietarios e estamos en conversas para tratar de facer as cousas o mellor posible, e ato teño que decir que levo un mes probablemente dentro do Nadal sin atendelos con este asunto porque anduven enfocado noutros. Pero é outro expediente que hai, que teño informe retido, teño que decirlo, teño informe pendente de firma para tratar de resolvelo dun xeito que non sexa unilateral. Evidentemente, todo ten o seu ciclo, toda a paciencia se acaba, pero, bueno, espero que dea resultado. Polas boas, sempre mellor. Pois sí. Acordos adoptados nas xuntas de goberno locais de novembro e decembro. Dentro da función do control do pleno a xunta de goberno local, pode informar o pleno sobre os acordos adoptados nas xuntas de goberno de novembro e decembro de 2025? Bien, 5 de novembro, Alta en Sumidoiro e Auga. Actividades deportivas e culturais. Escola Infantil Municipal. Aprobación do expediente de suministro de enerxía eléctrica para as instalacións e dependencias municipais. Consta que o que decía antes son os censos. Oferta pública de emprego. 19 de novembro, alta do Servizo de Sumidoiro e Auga. Padrón do Servizo de Axuda no Fogar de outubro do 25. Padrón do Bos Días Cole, outubro do 25. Contrato menor de reforma de fontanería e sustitución de baños e gimnasio. 3 de decembro, alta en Servizo de Sumidoiro e Auga. Taxa municipal, Escola Infantil Municipal, decembro do 25. 17 de decembro, licenza dun animal perigoso.
Proposta de resolución contrato por mutuo acordo do céspede artificial no centro cívico. Axudas á natalidade. 26 de dicembro, licenza de animal perigoso, resolución contrato por mutuo acordo, porque tuvera unha fase de alegacións derivada da aprobación que houbera inicialmente no 17 de decembro. Esa foi unha actuación que no seu día pois, se iba a facer e se acabou acometendo con personal propio. En relación aos decretos dados de conta, hai relacións de facturas da 11 a 16. Aquí citamos os decretos. Pode indicar se hai importes reparados e se é o caso o motivo? Bien. Hai unha contía de facturas de 1.714.322,88, dos cales 847.081,34 euros, o 49,4%, teñen algún tipo de reparo. A outra parte están perfectas nese sentido. É raro que nun peche de ano que haxa máis sin reparar que reparadas, que teñan algún resquicio que cause reparo. O que antes decía, non? O traballo dá para o que dá, seguiremos regularizándonos na medida do posible para que non haxa reparos. Por exemplo, os contratos grandes, non hai ningún alcalde que non os queira ter regularizados, pero, lóxicamente, é o que falábamos antes. Temas de tasas de reposición, temas de carga de expedientes, que sempre van retrasando esas cuestións, pero nas cales hai que ir avanzando e mellorando. Me chamou a atención o dato nese sentido. Hai un decreto titulado Decreto de continuidade tras omisión de fiscalización da obra Mellora da pista de Campo Xesteda cara ao cruce da Brea e outra. A pregunta é se pode explicar cal foi a omisión de fiscalización. Miren, aquí di porque traballo recurrente en forma de contrato menor. Nin foi un contrato menor, que son 79.000 euros, é unha obra que ven financiada, nin é recurrente, é unha obra, é un investimento, non é gasto corrente. Estaba todo ben, é unha subvención do Agader, non lle pasaron o expediente á interventora e puidose continuar por unha cuestión de fases da subvención, porque non queríamos perdela, obviamente. Entón, puidose continuar, cumplimos co prazo da subvención do Agader, de feito, esas obras iniciaronse, son concretamente na parroquia de Xesteda, e ao final non houve nada que reparar, de feito. Unha vez que viu o expediente non houve nada que reparar e nós evitamos por todos os medios perder esa subvención e ese diñeiro. Podolles ler incluso o que consta no informe de intervención que di decreto de alcaldía da adxudicación, porque despois fixo un informe. O sea, este foi este paso, pero despois fixo un informe a toro pasado. Decreto da alcaldía da adxudicación de mellora da pista de Campo de Xesteda cara ao cruce da Brea e outra. En data do 24 de 11 do 25 por importe de 79.220,01 euros sen fiscalización previa. Do exame da documentación que figura no expediente e vista a natureza do gasto e as comprobacións a realizar no trámite de fiscalización previa e limitada que se detallan a continuación, o gasto foi aprobado por órgano competente. A adxudicación axústase ao proposto pola mesa de contratación en acta do 12 de 11 do 25. A constitución da garantía definitiva consta documento contable de ingreso efectuado polo adxudicatario por importe de 3.275,55 euros. Consta inscripción no Rexistro Oficial de Licitadores e Empresas Clasificadas do Sector Público e no Rexistro Xeral de Contratistas da Comunidade Autónoma de Galicia. Outra documentación exixida na cláusula 16 ao licitador que presentara a mellor oferta. A acreditación de dispoñer efectivamente dos medios materiais e persoais. Cumpre. Consta a acreditación documental. Plan de igualdade. Consta a resolución da Xunta de Galicia pola que se inscribe o Plan de Igualdade de Obras e Viales de Galicia con vixencia ata 1 de xuño de 2026. Debido ao transcurso do prazo de vixencia, deberá solicitarse a aportación dun plan de igualdade vixente. Estabilidade no emprego, cumpre, consta a acreditación documental, ratificación dos compromisos indicados na cláusula 12.a.2 e, no seu caso, do persoal a subcontratar, cumpre. Non se observan na súa tramitación outras irregularidades que a omisión do trámite da función interventora sinalada, sempre que se aporte o plan de igualdade vixente. Non había irregularidades, por iso se impulsou, para non perder a subvención. Non foi algo que lle chega á interventora e non fiscalice. Non, é que ese expediente
non pasou por mans dela, pasou a posteriori, pero o acto administrativo xa estaba dictado. Publicación en redes sociais sobre o proxecto de nutrición da gardería Os Pillabáns. Coméntanos algúns pais que o servicio de gardería Os Pillabáns deixou de enviar fotos do interior aos pais porque houve algunhas queixas de pais e nais sobre o cumprimento de lei de protección de datos e normativa sobre protección de menor dos que aparecían. Posteriormente, o Concello publicou en redes o proxecto sobre nutrición que se está levando a cabo na gardería. Aquí añadimos onde o vimos. As preguntas son: pedíronse autorizacións aos pais e nais dos nenos que se ven no vídeo das redes sociais? E a segunda, hai algunha solución para que se poidan retomar as autorizacións dos pais e nais que poidan retomar as fotos do servicio de gardería que sí firmaron as autorizacións? Si, todas as persoas usuarias autorizaron ou non, segundo cada quen, a autorización de imaxes en cada un dos contratos do servizo. E o Concello pulcramente actuou en base a esas autorizacións. As autorizacións están vixentes no curso 25-26, salvo que decidan revogalas. Seguindo coa obra de ampliación da gardería Os Pillabáns, a fachada da ampliación quedou con unha cor diferente á parte antiga. Por outra parte, parece lóxico que se lle dé un lavado á fachada intentando igualar o aspecto das dúas zonas. As preguntas son: hai algún motivo para que queden diferentes? Cando se prevé que empece a oferta de prazas na ampliación? E que oferta de prazas prevén en horario de mañá e en horario de tarde? Hai algún motivo para que queden diferentes, que é unha ampliación moi similar, pero é a zona nova, e lóxicamente está máis limpa. Non cabe dúbida que a outra parte chegará un momento que haxa que acometer esa limpeza. De feito, incluso unha ampliación previa que houbera, do outro lado, se se fixen, tamén ten unha cor distintiva. Cando se prevé que empece a oferta de plazas? A oferta de plazas xa empezou. Outra cousa é cando se prevé que se poidan ocupar. Non podemos dar unha data exacta, porque iso depende da inspección que fai a Xunta de Galicia, pola cofinanciación que fixo tamén de parte da obra e as propias datas da ata de replanteo. Que oferta de prazas prevén en horario de mañá e en horario de tarde. E, en principio, vai ser unha aula de 2 a 3, que conleva 20 prazas, pero de 2 a 3 seguramente non hai demanda de abondo, entón faise o que é unha reagrupación e aí servirá para 17 plazas. Vale? Tamén podo anticipar que a nosa idea é, de cara ao futuro, explorar a posibilidade de facer outra máis, outra escola infantil nova. Ben, a seguinte pregunta sobre o outeiro retirámola, había imprecisión nos datos. Pregunta 9, cancelación do proxecto de hidróxeno verde. Vimos na prensa que os promotores cancelan o proxecto pola cuestión xudicial dos parques eólicos e o incremento de costes, aínda que o señor alcalde mostrouse confiado en que finalmente sairá adiante todo. Se finalmente non sae adiante o parque eólico que se computou nos ingresos, hai algo previsto? Miren, que o parque eólico, neste caso, que a planta de hidróxeno verde non ia a sair adiante, eu xa fai meses e anos que o andaba avisando. Por qué? Porque o hidróxeno verde bebe dos parques eólicos, e os parques eólicos non estaban autorizados. En consecuencia, está claro que estaba en claro risco. E non é un non definitivo, é o que nos traslada Naturgy, Cando di aquí, vostede mostrouse confiado en que finalmente sairá adiante todo. Non exactamente. Dixen que non era un non definitivo. Que non era un non definitivo. Por qué? Porque é o que nos traslada neste caso Naturgy. Non porque o diga. O sea, non vamos a matar neste caso ao mensaxeiro. E despois, decirlle tamén algo, que nós cando falamos do escenario industrial, neste momento vemos proxectos moito máis asentados, ten despois un rogo, unha pregunta, Alberto, do BNG, sobre a central hidroeléctrica, ou 2 proxectos de ampliación que se están dando no Acevedo, ou a modificación das normas subsidiarias na Areosa, que no seu día nós aceptamos e votamos aquí, ou incluso o terreo recalificado cae na zona da Areosa, ou da Areosa, do Acevedo a Gandarouta,
que é no que nós máis nos centramos neste momento, nese tipo de proxectos. Ou igual que o téxtil de Sogama, que se autorizou, do cal tamén se fala no convenio que vimos de firmar, é que, sen dúbida, que iso que tamén nos fará vir aquí ao pleno nalgúna ocasión. Entonces, iso é no que nós estamos máis centrados. Central hidroeléctrica, Sogama, 2 ampliacións do polígono, esa recalificación que cando haxa demanda hai que desenvolver é o que fixemos na propia Areosa. De todo o demais, eu tamén en certa medida son un mensaxeiro, ao igual que da central hidroeléctrica. Son un mensaxeiro con certa soberanía, lóxicamente, porque con nós teñen que bater. Despois dice, finalmente non sai adiante o parque eólico que computou nos orzamentos do 24 que ten previsto facer. Daquel orzamento votáranos en contra dicindo que iba a ser descadrado. Había un parque eólico que nós consignamos a sabiendas de que moi posiblemente pois, non estaba garantizado que se implantara, pero o orzamento, como eu anticipei, dende un primeiro momento se demostrou, tuvo remanente positivo. E o que lles garantizo é que eu no orzamento do 2026 vou volver a consignar o parque eólico. Con iso poden contar. Sairá adiante ou non, pero ao final é unha previsión. Os orzamentos son previsións de gastos e de ingresos. Hai moitos que non están aí e outros, vía modificación, van aparecendo despois. O importante é que ao final cadren as contas, pero como previsión que o parque eólico que vai volver a formar parte do orzamento 2026 do Concello de Cerceda non lles quepa dúbida ninguna. Esa sería a resposta máis precisa ao que temos previsto facer. Veciñas e veciños de Cerceda teñen trasladado ao noso grupo municipal dúbidas e malestar respecto á aplicación do cobro da taxa de vado permanente, xa que existen casos nos que se cobra dita taxa e outros que aparentemente non se aplica, a pesar de darse situacións similares. A aplicación desigual dunha taxa municipal pode xerar sensación de agravios comparativos e falta de transparencia, polo que resulta necesario aclarar cales son os criterios obxectivos que emprega o Concello para a súa concesión e cobro. Por todo o anterior, formulamos as seguintes preguntas. Cal é o criterio concreto que segue o Concello para conceder e cobrar a taxa de vado? Que servicios municipais realizan a comprobación de existencia ou non de vado nos inmobles? Se existe un rexistro autorizado de vados concedidos e das tasas efectivamente cobradas? E que medidas ten previsto adoptar o Concello para garantir que a aplicación desta taxa sexa equitativa e igual para toda a veciñanza? Ben, que servicios municipais realizan a comprobación de existencia ou non de vado nos inmobles? A Policía, previa instancia. Que medidas ten previsto adoptar o Concello para garantir que a aplicación desta taxa sexa equitativa e igual para toda a veciñanza? Xa temos a ordenanza reguladora, hai que cumplila. Ás veces pode haber un erro humano. Eu, sinceramente, tuve constancia dun. Eu, de todos modos, passolles tamén a resposta que nos trasladan dende urbanismo sobre este asunto administrativo. Aplícase o mesmo criterio para todo o mundo, porque sempre se fai o trámite según a ordenanza reguladora, comprobarase. Eu creo que dun caso tuve en constancia. A da bandita ordenanza di que o importe son 10 euros por metro lineal, que se cobran ao remato do ano, é dicir, cando se elabora o padrón de vados. Tamén se lle cobra o importe da placa de vado por importe de 16 euros. Trámite. O interesado presenta a solicitude a través do Rexistro Xeral, con todos os datos debidamente cumprimentados, indicando metro, situación, etc. E acto seguido dase trámite á Policía Local para que informe se procede ou non a autorización do vado solicitado. Logo de recibir informe da Policía, procédese a facer a proposta para a Xunta de Goberno Local. Encárgase a placa. Entrégase ao solicitante previo pago das tasas e o Concello encárgase de pintar a entrada á garaxe. Se hai algún pendente de pago, eu non o sei, bueno, é o que nos trasladan, que é tema de intervención. A intervención elabora un padrón municipal de vados permanente no cal xa se pode apreciar número de vados, número de licencia e nome dos beneficiarios. Relativo ás campañas de promoción do comercio local, como o concurso de tapas, queríamos saber que avaliación concreta fai o Goberno destas campañas que se realizaron nos últimos anos e se existen datos obxectivos de impacto, pois canta participación, canto incremento de vendas na hostelería e o número de negocios adheridos. Bueno, desgraciadamente, por circunstancias persoais, non puiden disfrutar do concurso de tapas deste ano pasado, que ao final foi a finais do 25. Despois, sobre moitas medicións obxectivas de impacto, voulle trasladar o informe que nos fai a ADL. E ben, non nos equivoquemos, esta é unha proposta que sale un día dunha xunta do goberno, unha proposta a patachán, como me gusta a min decir, dos cales os grandes abandeirados foron Óscar Golán, Silvia Lois e Cristina, corríxenme se non é así,
perdóname. E Catrina faise dun modo como se fai noutros moitos concellos, non? Unha ruta das tapas sin tampouco é un obxectivo numérico que teña que ser excesivamente concreto. E quero admitir, ademais, algo, que eu era dos que estaban contra, e equivoqueime completamente. Eu estaba en contra, e equivoqueime completamente, pero, bueno, a maioría manda, e así é satisfeito do resultado. Despois, sobre o que nos traslada a ADL, vou non a ler literalmente, no que se refire especificamente ao concurso de tapas. Ademais da convocatoria pública do evento, falouse persoalmente con todos os establecementos do Concello, dos que acabaron participando 12, que se implicaron totalmente con propostas moi atractivas. En canto a público, foi un éxito. Dos 3.000 rascas que se repartiron, apenas se devolviu un 100, pero houve moitos dos establecementos nos que non chegaron, polo que consideramos que foi unha iniciativa moi boa para a hostalería e para o Concello. Isto débese ao traballo dos hostaleiros e ao noso da organización e difusión do evento. Considerámoslo unha iniciativa moi positiva da que se valoran futuras edicións nas que agardamos se unan máis establecementos. Quero dicir que incluso posiblemente pase a ser bianual. En canto á formación para o colectivo de autónomos, comerciantes, hostaleiros, servizos e outros sectores, a través da colaboración coa Cámara de Comercio, veñense organizando accións formativas variadas todos os anos. No 2025 realizáronse 3 accións formativas, ás que acudiron un total de 30 persoas sobre as seguintes temáticas: primeiros auxilios, manipulación de alimentos, novidades legais e axudas para empresas e autónomos 2026. Por outro lado, a dinamización comercial e hostaleira está directamente relacionada coa intensa actividade cultural, deportiva e lúdica do Concello. As competicións deportivas, a Vía Verde e o encendido das luces de Nadal, todo redunda na actividade económica. Por último, as campañas de dinamización, tanto a da Xunta, Bono Comercio como o Merca na Vila da Deputación, realizan unha dinamización que individualmente nos sería difícil de asumir en concellos como o noso. Entendo que esta explicación tamén era da seguinte pregunta, non? Non. Pois é o mismo, sí, eu penso que sí. Igual a malinterpretei. Non, eu tiño outra resposta para a seguinte. Pois eu non lle preguntei nada da actividade económica na pregunta que... Pero é que eu teño outra resposta. Eu aí... pois... Pero malinterpretaría eu. Conta o Concello cunha estrategia definida para atraer e manter a actividade económica en Cerceda a medio e longo prazo? Que medidas concretas se está a aplicar actualmente nesta liña? Miren, a aprobación dun plan estratégico para todo este tipo de temas era un cabalo de batalla que recordo eu cando vía os plenos por televisión entre o señor Paco Santos e o señor Pepe Liñares. Era o comentario de Paco: fai falta un plan estratégico. E a resposta de Liñares, con máis razón ou con menos, que non fai falta un plan estratégico porque que iba a arreglar. Era algo que se falaba habitualmente. A min houve empresarios moitas veces que me teñen suxerido facer un plan estratégico que especificara a futuro. Pero, ao final, o plan estratégico que está na cabeza, que supoño que nese sentido igual lle pasaba naquele momento a Pepe Liñares, é entender cal é o funcionamento deste Concello, con eses polos de atracción dos que antes falaba. Un primeiro que se acabou, que é o mineiro e o da central. A partir de aí, do que temos que falar é de Sogama, con todo o que implica, do polígono industrial do Acevedo, desa posible implantación, e tamén de outros proxectos que se poden vir dando como a central hidroeléctrica. E por que falo desto concretamente? Porque cando eu falo desa filosofía que teño xa metida na cabeza como Padre Nuestro, a de equilibrio e progreso, de que haxa espacio para o desenvolvemento económico, pero tamén para o emprego, para os ingresos públicos, para a sostenibilidade, fago pensando fundamentalmente na repercusión que todo iso ten. Porque está claro que a industria alberga boa parte dos empregos de calidade. Iso é algo indiscutible. Pero ese movimento é que a industria albergue iso tamén deriva en que os comercios, en que os negocios de hostelería, as xestorías e as gasolineras teñan máis actividade. De aí que a nosa aposta industrial non é casualidade. A nosa aposta industrial vai moito por ese modelo, porque ese modelo sustenta en boa medida esta cuestión. Eu cando falo disso, cando falo dun concello industrial que ten que ser un referente a nivel de economía circular, fago para seguir fortalecendo todo isto, ao igual cos ingresos públicos e esa sostenibilidade á que facía referencia. E hai ameazas. Antes, de algún modo, deslizamos unha na resposta ao autorrogo pregunta, que é a localización. A localización tamén fai que sexa moi fácil vivir e consumir noutros sitios e traballar aquí, que dúbida cabe.
E despois, outra ameaza é que, moita xente tamén se ve un pouco enfocada no que eu chamo o modelo Sogama, que é o feito de que a xente quere postos de traballo ben remunerados, postos de traballo de 8 horas, cunha xornada moi determinada, e ese exemplo aí, e esa referencia aí, e non só aí, senón tamén no polígono, e noutras industrias que poidan vir, non cabe dúbida que tamén resta certa potencial ao emprendemento, porque emprender, saben vostedes, conleva riscos, e conleva traballo, e conleva preocupacións. Despois, en pequenas medidas, pois moitas, desde o máis sagrado ao máis profano. Hai exemplos como, por exemplo, a instalación da fibra óptica ultrarrápida, que no seu día permitimos que pasara todo pola infraestructura eléctrica do Concello de Cerceda. Esa foi unha medida que, sen dúbida, tamén vai a favor desto que falan aquí, de fortalecer a actividade económica. Os servizos de orientación laboral, colaboración con plans de formación en enerxías verdes que se están producindo neste momento, e as axudas que se prestan por parte da xente do territorio tamén. Estamos sempre colaborando nesas charlas da transición xusta e tratando de insistir en que os negocios principalmente reciban financiación os do noso Concello, que é o noso interés, obviamente, polo peche da central, e moitas máis pequenas medidas, o viveiro, a bonificación do IAE, que antes comentábamos, a Cámara de Comercio. É unha cuestión moi global que lle intento desgranar así dun xeito simple. Pero o esquema estrutural, que é o máis importante, é iso, que o noso enfoque de Concello industrial teña esa repercusión, teña ese efecto arrastre sobre os demais sectores económicos. É un modelo, ademais, que está probado. A detección temperada das situacións de risco de exclusión social é fundamental para poder intervir a tempo e garantir unha atención social eficaz. Para iso, resulta clave a coordinación entre os servicios sociais municipais e outros axentes como os centros educativos, os servicios sanitarios e as entidades sociais do municipio. Por todo o anterior, formúlase a seguinte pregunta ao Goberno: conta o Concello de Cerceda cun protocolo específico para a detección temperada de risco de exclusión social? Como se coordinan actualmente os servicios sociais municipais cos centros educativos, servicios sanitarios e entidades sociais para a atención destes casos? Conta o Concello de Cerceda cun protocolo específico para a detención temperada de situacións de risco de exclusión social no marco da coordinación dos servicios sociais municipais con outros axentes relevantes, tanto implantados no termo municipal como no ámbito supramunicipal. Están establecidas as canles de comunicación precisa para unha detención temperá, se ben o persoal técnico municipal determina a confirmación da posible situación de risco coa aplicación das ferramentas e instrumentos profesionais coas que contan. Como se coordina actualmente os servizos sociais municipais cos centros educativos, os servizos sanitarios e as entidades sociais para a atención destes casos? O sistema de coordinación cos distintos axentes sociais fanse mediante entrevistas e reunións de coordinación, derivación de posibles casos e estrategias de intervención en función da diagnose social, efectuada dende os servizos sociais ou dende calquera dos axentes sociais, de ser o caso. Ao mesmo tempo, tanto no ámbito educativo, sanitario, atención temperá ou de menores, nese caso existen protocolos específicos de intervención, onde se inclúe o ámbito dos servicios sociais comunitarios básicos. Tamén en relación con familias con menores, que medidas específicas existen en Cerceda para apoiar as familias con menores en situación de vulnerabilidade e se está facendo seguimento do impacto real destas medidas? As medidas específicas, ademais de todas as que teñen de carácter supramunicipal, temos o programa de educador familiar, temos o servicio de axuda no fogar para familias en situación de vulnerabilidade social, temos axudas de inclusión e emerxencia social, temos axudas á escolarización, temos tamén a supervisión técnica das axudas de libranzas de coidados na contorna familiar en aplicación á normativa de referencia, temos o programa de atención temperá que temos mancomunado e temos a exención do copagamento en campamentos de verán, Nadal, bos días cole, actividades culturais e deportivas, previa sempre a valoración dos nosos profesionais de servizos sociais e supeditado a asistencia dun proxecto de intervención socioeducativo. Estás a facer seguimento do impacto real destas medidas?
Si, as medidas que teñen carácter supramunicipal, con intervención do Servizo de Menores da Xunta de Galicia, levan implícito o desenvolvemento dun programa de intervención e o seu correspondente seguimento. No caso das libranzas, realízase o seguimento anual en base á normativa de aplicación. E no servizo de axuda no fogar, o seguimento é bimensual, segundo indica tamén a orde autonómica da reguladora do servizo de axuda no fogar. E logo hai o análisis de medición e avaliación dos cumprimentos dos proxectos de intervención pola educadora familiar, neste caso do Concello. Vale, por último, cal é o tempo medio de espera para acceder ao servizo da axuda a domicilio en Cerceda e se existen actualmente persoas valoradas que aínda non reciben o servizo por falta de recursos? Vale, neste caso temos que diferenciar o que é dependencia e o que é axuda no fogar libre concorrencia. O de dependencia, o tempo medio de valoración por parte da Xunta de Galicia de unha solicitud de dependencia con servizo de axuda no fogar é de máis de 18 meses. Maila que a súa normativa indica que a resolución e asignación do servizo ou recurso ten que ser nun prazo máximo de 6 meses. A tramitación das solicitudes presentadas no Concello realízanse no mesmo día que as persoas usuarias achegan a documentación, agás naqueles casos que precisen de informe social que se tramitan nun prazo máximo de 2 días. E logo temos a axuda no fogar libre concorrencia, que é a do Concello, que, dende o momento da presentación completa da solicitud, o prazo máximo de asignación do recurso non supera os 7 días. Agora ben, dependendo da urxencia, necesidade ou gravidade da persoa solicitante, por exemplo, unha alta hospitalaria, a prestación do servicio está garantida dende o momento da alta dese usuario. Existen actualmente persoas valoradas que aínda non reciben o servizo por falta de recursos? Non é o caso, sobre todo no do Concello. Habería que diferenciar o que falábamos da axuda no fogar vía dependencia, que é o da Xunta, e o servizo de axuda no fogar libre concorrencia, que é do Concello. Na do Concello libre concorrencia, na actualidade non hai listaxe da Garda, nin nunca a houbo. No caso de dependencia, según os datos refletidos na listaxe do SIGAD da Xunta de Galicia, a data 28 de xaneiro, hai 18 persoas que están en listaxe da Garda. Atendendo aos grados de dependencia, vemos que no grado 3, grados dependentes, non hai ningunha persoa valorada en listaxe da Garda ahora mismo. No grado 2, que é unha dependencia moderada, só temos unha persoa en listaxe da Garda. Mentres tanto espera, ofertamos libre concorrencia, co cal si ten servicio. E no grado 1, dependencia leve, que serían 17 persoas en listaxe da Garda, 3 deles son perceptores da axuda do Concello de libre concorrencia. De ser o caso de que algunha das persoas integrantes da listaxe da Garda, mentres espera do servizo de axuda no fogar dependencia, precisase o servizo por carácter urxente ou por déficit na autonomía persoal que impida o desenvolvemento das actividades básicas da vida diaria, pode cursar ou solicitar a prestación do servizo de axuda no fogar libre concorrencia. Neste caso, podemos decir que poucos concellos teñen unha situación tan boa como o noso, que teña tan pouca lista da Garda. A maioría deles, en grado 3, teñen bastantes persoas en lista da Garda, que no noso caso empeza a ser ahora, pero sí, deixamos de ter lista da Garda en grado 3, que é moi importante, e moi pouquiñas en grado 2. A listaxe da Garda da Xunta estáse cumprimentando cada Concello. Pasamos aos rogos e preguntas do BNG. O proxecto de central hidroeléctrica de bombeo reversible que se pretende implantar no entorno do Monte Xalo non é un proxecto neutro nin inocuo, nin dende o punto de vista ambiental, nin social, nin económico, nin xurídico. En primeiro lugar, compre aclarar que unha central hidroeléctrica reversible non é unha infraestructura de xeración de enerxía renovable no sentido estricto da palabra. Non crea enerxía nova. O seu funcionamento basease en bombear auga cara arriba, cando a electricidade é barata, e soltala cara abaixo, cando o prezo é alto. E este proceso implica perdas enerxéticas significativas que están estimadas entre un 20 e un 30%, polo que non contribúa a descarbonización nin a soberanía enerxética, senón a arbitraxe no mercado eléctrico. Porque este modelo de negocio supón que a empresa
compra electricidade barata, moitas veces, ademais, subvencionada con fondos públicos e renovables, e consumia para bombear auga para o lago de arriba, e solta cara ao lago de abaixo cando a electricidade está cara. O resultado é un beneficio privado baseado na especulación co prezo da electricidade, mentre a cidadanía soporta prezos máis altos nos momentos punta. En segundo lugar, este proxecto ten un impacto territorial e social moi elevado. As obras terán unha duración de case 6 anos, durante os cales aldeas de Meirama e Encrobas sofrirán paso constante de maquinaria pesada, ruído, pó, deterioro de caminos e alteración da vida diaria. Segundo o propio estudo demográfico do proxecto, unha parte moi importante da poboación afectada son persoas maiores especialmente vulnerables a este tipo de impactos prolongados. Ademais, a localización da balsa superior no Monte Xalo supón a destrucción de humidais existentes como as brañas do Torreiro e o rego Biduído. Estes humidais son fontes naturais de auga que abastecen as aldeas de Meirama e de Encrobas. A súa eliminación implica a perda irreversible de recursos hídricos locais. Prodúcese así unha grave contradición, presenta-se o proxecto como unha solución ao abastecemento dunha urbanización mentre se destruen as fontes de abastecemento de outras zonas do propio concello. En terceiro lugar, existen graves dúbidas xurídicas. A concesión de augas otorgada por Augas de Galicia á empresa promotora finalista e autoriza únicamente o uso de auga para a produción de enerxía eléctrica. A legislación é clara, non se pode destinar auga a consumo humano sen unha concesión específica que o habilite. E a día de hoxe non consta esa concesión, polo tanto non se pode garantir legalmente o abastecemento á poboación do Xalo. En cuarto lugar, non existe información pública suficiente sobre as garantías sanitarias da auga tras o proceso de bombeo e turbinado. O cumprimento da normativa sobre a auga de consumo humano non é unha cuestión menor nin automática. Require análise, control permanente e responsabilidades claras das que nada se explicou á veciñanza. En quinto lugar, resulta especialmente preocupante que este proxecto pretenda acceder a fondos europeos destinados á transición ecolóxica, cando consome electricidade do mix eléctrico xeral, que inclúe fontes fósiles e nucleares e non garante unha reducción real de emisións. Utilizar fondos públicos europeos para financiar un proxecto de especulación enerxética supón a desviación do espírito e dos obxectivos destes fondos. Todo isto dibuixa un proxecto que non responde ao interese xeral, que xera máis problemas dos que resolve, que beneficia fundamentalmente a unha empresa privada e que deixa a veciñanza cunha promesa condicionada, sen garantías legais nin territoriais. Pode explicar o Goberno municipal como xustifica apoiar e anunciar como progreso un proxecto de central hidroeléctrica reversible que non xere enerxía nova, que se basea na especulación co prezo da electricidade, que supón a destrucción de humidais e recursos hídricos locais, que provoca unha grave injustiza territorial, que carece a día de hoxe de concesión legal para o abastecemento de auga potable e que subordina un servizo público esencial aos intereses e a rendibilidade dunha empresa privada. Ai, a outra era unha segunda, Alberto. Vale. Entón, ao mellor sí que pasamos dos 10 minutos que che dixen. En primeiro lugar, compra aclarar que unha central hidroeléctrica reversible non é unha infraestructura de xeración de enerxía renovable no sentido estricto. Non crea enerxía nova. O seu funcionamento basease en bombear auga cara arriba cando a electricidade é barata e soltala cara abaixo cando o prezo é alto. Estou de acordo totalmente con esa afirmación. Fala da arbitraxe do mercado eléctrico. Bueno, todos vivimos un apagón. Isto enfocándonos nas cuestións estatales, que con proxectos deste tipo sería moito máis fácil paliar. Pero eu non me vou enfocar nas cuestións estatales, nin tampouco dos fondos Next Generation que veñen de Europa. Eu vou me enfocar na cuestión local, de cal é a postura do Concello e os porqués. O resultado é un beneficio privado baseado na especulación co precio da electricidade. Mire, eu do beneficio privado, ideolóxicamente, non estou en contra. Estou en contra que haxa un espacio para o beneficio privado e tamén co Estado, neste caso a Administración, neste caso nós, o Concello, que fagamos forza
en favor do interés público. Mentras a cidadanía soporta prezos máis altos nos momentos punta. É verdade. Pero non o vou solucionar eu, nin os que estamos aquí. Esa é unha cuestión que hai que debatir a nivel estatal. Non é unha cuestión que vayamos a solucionar eu, desgraciadamente. Oxalá dependese de nós. Pero con fondos transferidos. E despois, donde di a localización da balsa superior no Monte do Xalo supón a destrucción de humedais existentes, como as brañas do Toeiro, o rego buido. Mire, os acuíferos, nós mesmos, alegamos que se extremen as garantías de protección dos mesmos. Nós mesmos, o propio Concello. Preséntase o proxecto como unha solución ao abastecemento dunha urbanización privada mentre se destruen as fontes de abastecemento. Preséntase, quen presentou nada como nada? É que esta non é disyuntiva. Esta non é disyuntiva. Nós non trouxamos o proxecto da central hidroeléctrica nin chamamos a ninguén. É máis, o proxecto da central hidroeléctrica fundamentalmente vais autorizar ou non en función dunha legislación autonómica, estamos agora coa declaración de impacto ambiental, en materia urbanística e medioambiental. E despois haberá unha licencia de obra. A disyuntiva nosa non é esa. Vamos a presentar un proxecto para levar auga ao Xalo. Non, non. A disyuntiva nosa é ven un proxecto dunha central hidroeléctrica que non tramita o propio Concello, pasa polos seus trámites, pero non depende exclusivamente do Concello. No caso de que saia adiante, que vamos a sacar dele? Porque pode salir adiante. E será mellor sacar algo ou só protestar? Porque esa é a disyuntiva na que estamos. É de momento 50.000 euros ingresados ao Concello de Cerceda. Compromisos de plan de formación. Bueno, pero é moito. Para unha empresa que non implantou nada, é moito, porque ao mellor non fan nada. Ainda estamos nesa postura, é tremendamente difícil sacar iso previamente. Home, que despois, co proxecto que ten un retorno brutal a nivel fiscal, sí, se implanta. Un retorno brutal a nivel fiscal para o Concello, pero ainda así ten que facer un enfoque de sostenibilidade. E a declaración de impacto ambiental e todos os trámites urbanísticos e medioambientais aos que facía referencia, nese sentido xogan un papel. É fundamentalmente algo a nivel autonómico, que despois nós, obviamente, temos que dar a nosa licencia de obra. Pero esa é a disyuntiva, seguir tirando por eles, por esa responsabilidade social, para estar enfocados no caso de que saia para diante. Pero non traemos nós un proxecto a cambio de levar auga para o Xalo, nin nada polo estilo. Por lo tanto, non se pode garantir legalmente o abastecemento á poboación do Xalo, di aquí. Home, hai que facer unha solicitud a augas, que pois xa é un anteproxecto, para que se faga unha solicitud. Pero a auga do lago vale para beber, e logo non é o reservorio do Cecebre. Home, sin autorización de augas, evidentemente non se pode facer. Iso está claro. Despois, cando fala da veciñanza, mire, díxeno antes, con referencia a Marta, e digo agora a usted, a veciñanza non son só os que pensen como usted. Somos todos. E eu fun á campaña electoral do ano 2023 acompañado desta xente cunha postura moi clara a favor da industria, o que antes dixen, ese equilibrio e progreso. E a xente votou-nos maioritariamente. A veciñanza non son só os que están en contra destes proxectos. Porque eu hai xente que se non miro pola industria que estaría decepcionando, estaría incumplindo o que desde aquí sempre defendemos. Tamén hai esa xente que ao mellor é silenciosa, pero sospeito que é unha maioría silenciosa. Sospeito, sinceramente, unha maioría moi maioritaria, silenciosa. Pero a veciñanza somos todos. E, que eu sepa, aquí puxeron os veciños. E o que defendemos, defendémoslo sempre. Desacomplejadamente. Téñome por un dos alcaldes de Galicia, un dos gobernos de Galicia, que defende a industria neste momento do non a todo dun modo máis desacomplejado e máis decidido. No top 5, segurísimo. Segurísimo. Eu sei perfectamente que ideas teño que representar e o que pode esperar a xente de min. E sabe, non é totalmente previsible. Eso non quere decir que non se cumplan os trámites nin a sostibilidade. E dos, explicamos as cousas, Explicamos as cousas, pero no noso marco. Non ningún marco ideolóxico que nos queira establecer o paso, que é moi diferente. Pero eu teño por unha persona que explica. Despois di que tira do sistema eléctrico, bueno, iso sí, que inclúe fontes fósiles e nucleares, e non garante unha reducción real de emisións, iso pasa en moitos sistemas de produción de enerxía, tamén é este.
E di, todo isto debuxa un proxecto que non responde ao interese xeral, que xera máis problemas dos que resolve, que beneficia fundamentalmente a unha empresa privada e que deixa a veciñanza cunha promesa condicionada sin garantías legais nin territoriais. Home, eu espero que veñan moitas máis promesas que esta. É que se pode facer moito máis que isto. E garantías xa expliquei antes como é o tema. Entón, eu creo que aí que é o que antes lle decía, é outro enfoque. Nós non trouxemos o proxecto nin fomos chamar a ninguén. Non nos farían caso ningún. Se non o ven rentable para eles, nin anunciamos nada. O que eu sepa, como justifica apoiar e anunciar como progreso un proxecto de central hidroeléctrica reversible. Eu respondín a preguntas, ou falei del como un tema de interés do noso Concello. E nós, que conste, que como organismo tamén fixemos alegacións, e tamén se informa, pero os informes non os politizo, os informes son técnicos. Se houbera un informe con todo a favor, ou todo en contra, hai que asumilo. Pero sí que está esa parte das alegacións, que si teñen parte política, e que nós efectuamos tamén. A contorna do lago das Encrobes estáse a realizar dende fai tempo unha tala intensiva na escombreira onde hai máis de 15 anos se fixeron traballo de replantación e recuperación ambiental. Estáse a actuar con maquinaria pesada, procesadoras e autocargadores, cun impacto evidente sobre unha zona que foi obxecto dun esforzo prolongado de restauración. Esta actuación non parece corresponder a labores de prevención de incendios nin a tarefas de limpeza ordinarias. Ademais, o acceso ao lago pola zona do antigo control da mina permanece pechado ao paso da veciñanza, sen información pública clara sobre quen regula ese acceso nin baixo que normativa. O Goberno municipal tiña ou ten coñecemento previo destas talas? Baixo que autorización se están a realizar e con que obxectivo concreto? Como se justifica esta actuación nunha zona replantada durante anos e que criterios ambientais se están a aplicar? Quen regula o acceso ao lago? Con que base normativa e que medidas vai adoptar o Concello para garantir información, transparencia e protección real deste espazo? Vamos a ver. O lago ten unha sorbidume de augas da Galicia, que xa temos comentado moitas veces, aproximadamente do propio lago é os 5 metros, dito grosso modo, de ensanche. Pero todo o demais terreno que rodea o lago, de momento, é todo, desgraciadamente, oxalá algún non fose así, é de Limeixa. É de Limeixa. Entón, Limeixa, no seu control de accesos, fai o que quere. Onde non fai o que quere? No Aliviadoiro. Porque no Aliviadoiro hai un acceso á servidume pública que sí ou sí ten que estar aberto, porque esa parte sí que é de dominio público e hidráulico. Despois, sobre as talas, mire, a tala do Loureiro sí nos consta, unha tala no Loureiro, porque pasa por viais municipais. E esas viais municipais temos que autorizalos nós, cun aval de 5.000 euros, que é unha cuestión pola cal a todo mundo que ten permiso de corda e permite e pretende facer uso das nosas estradas, dado o deterioro que supoñen, pois temos esa ordenanza para facerlles poñer o aval. Pero no lago, aínda que o podemos ver, nós non autorizamos. Aí é a autoridade forestal. É unha cuestión autonómica. Non é o propio Concello o que ten que autorizar iso. Nós ben o vemos, eu entendo que terán permiso para facelo. No outro lado, sí, porque teñen todo presentado para poder dispoñer dese camiño prévia entrega do aval. Co dos avales tamén pode dar para falar un día sobre ese asunto. Pois nada, creo que podo dar por ben respondidas todas as cuestións e levantamos a sesión. Moitísimas gracias a todos e boa noite.